Perdón, empezamos o pleno do mes de abril. Adiante. Si para cosas a incorporar que está terminando uns papéis aí. Ten a palabra, señor secretario. Bueno, bons días. Vamos a comenzar a sesión ordinaria do mes de abril. Espera un minuto que estamos. Adiante. Que hoxe, día 28 de abril de 2017, venres, 9 horas, a orden do día, di no primeiro punto, a aprobación se procede da acta número 3/2017 da sesión ordinaria celebrada o día 31 de marzo de 2017. Se hai alguna observación, alguna cosa que cambiar. Teñen algunha observación? Non. Siga. Entón, queda aprobada por unanimidade, entón. Punto número 2. Decreto da Alcaldía, de acción de conta. O señor alcalde dictou unha serie de resoluciones dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria de marzo ata a data da convocatoria desta sesión plenaria do mes de abril, que foi este martes pasado. Consta no expediente, teñen copia e se non poden obterla en calquer momento. Vale? Quedan enterados. Punto 3. Da acción de conta das solicitudes de subvención realizadas á Deputación Provincial de Pontevedra o aveiro do Plan de Obras e Servizos Plan Concello 2017. Ten a palabra a Concelleira de Facenda. Bueno, bons días a todos. Este punto ven aquí porque se trata de modificar a ordenanza do Servicio Municipal de Axuda no Fogar, dado que corresponde ao Concello a xestión e recaudación do prezo público do SAF por tratarse dun contrato de servicios e non de... perdón, estaba fora de... Non estamos no punto 5. No, estamos no 3. O 3, iso non o teño eu. Iso non o teño eu. É que andaba... Bueno, a acción de conta, saben xa as... É unha dación de Sí, unha dación de- contas. Eu empezaba co meu punto. Sí, disculpas. O erro é meu, de acordo? Son solicitudes Siga. presentadas para o aveiro da liña 2, amortización, pagamento de débedas e gastos correntes, que quedan enterados. Perdón, que o erro foi meu, disculpe. Vale, enterados. Disculpe, señora concelleira, tamén. Punto 4. Proposta da Alcaldía, o Pleno da Corporación, en relación con a Comisión de Investigación creada por acordo do Pleno da Corporación celebrado o día 24 de novembro de 2016. Sí, podo decir algo nesto, non? Isto, bueno, primeiro pedirles disculpas porque xa tiña que estar, según acordado, rematada. Aquí o problema foi o seguinte: bueno, primeiro a baixa do señor secretario e despois unha inesperada baixa dunha persona que non quixo estar nesta comisión. Entón, simplemente facer un cambio de persoa e nada máis. Esta é a proposta, é sacar este tema o antes posible según nos termos acordados, ademais. Non sei se queren decir algo. Sí. Ben, esta comisión é un pouco o xeito de xestionar ao que nos teñen acostumbrados, que por outra parte pareceme falto de rigor. Aprobouse a comisión o 24 de novembro en pleno ordinario. 24 de novembro. Ponse data límite para celebrar 2 meses despois da resolución da mesma, co que teria que estar rematada en xaneiro de 2017. É certo que podía haber prórrogas, non sei se llas concedeu ou non. O alcalde comunica o nomamento ao secretario da comisión o día 7 de febreiro. En teoría estuvo enfermo, ou en teoría non, perdón, estuvo enfermo realmente, e, polo tanto, comunica o día 7 de febreiro. 2 meses e medio despois de creada a comisión e con prazo de resolución da mesma xa rematado, é cando se fai esa comunicación, digamos, oficial ao secretario. O día 16 de febreiro, o técnico, un dos técnicos, comunica e a renuncia como secretario, co que, si realmente renuncia ao 16 de febreiro, non veo nin ao pleno de febreiro, nin ao pleno... Explícolles por que se quere. A verdade que eu personalmente estive intentando convencelo, pero era por cuestións sindicais e por cuestións de filias e fobias que non quería estar. E entón propuxemos outra persoa. Eu, o que ten a miña palabra, que nos temos acordados, sacamos este tema en plazos. Se vostede quere, vamos. Fagan o que vostedes queiran, o que vostedes queiran e punto. Pero é dicir que unha proposta que traemos é que... O que vostedes queiran. E que quede ben claro que non hai ningún tipo de mala fe en este tema. Fagan o que vostedes queiran. O sea, para sustituirme a mí, aquí poñemos entón. En que quedáramos? Non sei que me dixete, son concelleiro. O que queira o goberno, que non me lo goberna quen queira. No, pero que non tamén me lo goberna quen queira. parece ser que dio o secretario que tamén ten que ter un suplente el, por calquera cousa, o que me está dicindo en este momento.
Claro, pois se uno pode participar en cualquier Pois acordo... facultar ao alcalde para que nombre o suplente Para do que nombre, secretario, e máis que nombre o Perfecto. suplente do secretario, máis que son boa persona, nombren vostedes a quen queira. Perfecto. Seguinte, temos que votar. Sí, claro. Pois votamos, votos a favor desta proposta. Unanimidade. Entendo que unanimidade. Seguinte. Punto número 5. Expediente 929/2017, expediente de modificación do precio público do servicio de axuda a domicilio. Bueno, bos días de novo, ahora sí que é o primeiro punto no que me toca intervir. Entonces, traes a pleno a modificación da ordenanza do Servicio Municipal de Axuda no Fogar, dado que corresponde ao Concello a xestión e recaudación do precio público do SAF, por tratarse dun contrato de servicios e non de xestión de servicios como era antes, que o que cobraba era directamente a empresa. Ahora quen vai a cobrar o precio público é directamente o Concello, tal e como nos lo exixe a normativa vixente. Non hai ningunha variación de coste para o usuario, simplemente se trata que houve un cambio no contrato, entonces ten que cobrarse por medio dos servicios de tesorería deste Concello. Sí, bos días. Para nós este tema é un pouco confuso. O que traen aquí que é unha modificación do precio público ou é unha modificación da ordenanza municipal do Servicio de Axuda a Domicilio. Porque... Perdón. Vale. É necesariamente necesaria facer esa modificación, porque na ordenanza vixente do Servicio Municipal de Axuda no Fogar xa recolle, por un lado, recolle as dúas cuestións que se pretenden modificar aquí, que é, por un lado, as normas de xestión e o nacemento da obriga. O nacemento da obriga xa está recollido. O que se interpreta aquí é que o que está establecido hasta a data, que eran 15 días, ahora se pasa a 20, é así, non? O nacemento de súa obriga. Non, a obriga nace desde o momento en que percibes o servicio. O que se está regulando é o paso, o cobro de ter prestado ese servicio. Entonces, como vai a ser por xestión directa e os trámites entre que se aproba unha vez que se presta o servicio, o revisan os servicios sociais o que recibe cada persona e se pode aprobar a liquidación, estamos falando de prazos realistas dentro da administración pública de 20 días, porque nos cobramos unha vez que se presta o servicio, entonces revisan as horas que teñen cada persona, que ten que facer servicios sociais, e que darlle un período de tempo para que revisen persona a persona o número de horas e despois se pasen e se aproben as liquidacións. Sí, claro, correcto. Entonces, é iso, os precios públicos contemplados na ordenanza se farán con carácter específico. Hasta ahora era durante a primeira quincena, agora vais a pasar durante os 20 días. Sí. Vale. É necesariamente levar a cabo esa modificación que se trae aquí? É que senón non se dá tramitado desde os servicios de recadación, non se dá tramitado antes. Está falado entre os dous servicios involucrados, neste caso vai a ser servicios sociais e tesourería. Pero ahora mesmo tamén hai, supoño que se segueu mantendo a forma que xa estaba establecida en servicios sociales, se cotexaban as facturas que recollían... A empresa cobraba de forma distinta. A empresa non é o mesmo régimen que temos agora na administración local. Eles non teñen que aprobar liquidacións. Nós non é o mesmo caso que, por exemplo, que pasa ca agua, que hai que aprobar padrón e publicar. Ahora mismo nós, a diferencia da empresa, sí que temos que levar a Xunta de Goberno a aprobar esas liquidacións e tramitalas. Esa é a diferencia fundamental. Pero está recollido en algunha norma ou é algo... Sí, non, está recollido na norma, sí. Bueno, nós en interpretacións normativas, por suposto, vamos a estimar que se marquen co máximo rigor. Nada temos que decir aí, máximo pola información que nos está dando a interventora.
O que non estamos, e xa os vimos reiterando, en esta situación, sin duda, tendríamos que estar hai un ano, porque o contrato é un contrato prorrogado. Isto sería moi oportuno habelo proposto. Nós apoiaríamos a proposta porque éramos coñecedores de que o contrato vencía. Traelo case un ano e que levan todos estes meses adiante, atrás, ou iso dá a impresión de que vai adiante, atrás, que o contrato non sai, pois nos genera moitas dúbidas, e dúbidas tamén no sentido, con esta modificación que traen aquí, vaise cobrar os servicios do Servicio de Educación Familiar? Vaise cobrar o mesmo que se viña cobrando hasta ahora, non se está modificando a tarifa. Claro, é que o concelleiro parece que está sintonizando Radio Olé e servicios sociales son bastante máis serios. Son bastante máis serios. Entonces, de verdade, concelleiro, estamos tratando unha cuestión de un servicio de máxima prioridade para os nosos veciños e veciñas e que usted... No, por favor, non iba hacia ti, compañeiro Paco Vilariño. Estou-me referindo. Dime paz. Bueno, que ben que teñamos defensores, ultradefensores, está ben. É que na proposta, pois, a verdade é que se interpreta que se van a cobrar polos servicios de educación familiar. No, aquí non se vai interpretar mal, non se vai a cobrar por eso. No, interpretamos a redacción da lectura. Isto implica que lle corresponde ao Concello a xestión e recaudación do precio público do Servicio de Axuda Familiar. Non, se refería a un erro probablemente de axuda no fogar, pero a axuda familiar non se vai cobrar nada. Primeiro, Paz, non se vai cobrar nada, non se pode cobrar nada porque non hai ordenanza de cobro dese servicio. Vale, pero entonces é imposible cobrar, como ben sabes. Seguimos sintonizando, se non é Radio Olé, Radio é imposible. E seguimos mantendo os erros. Esta modificación é unha modificación técnica. Non a propuxen eu, propóñenma desde os servicios de tesorería e de intervención do Concello por cuestións técnicas de cobro para adaptarse... A proposta é da Concellería de Benestar Social, pero eles son... Creo que é vostede o responsable desa Concellería. Eles ou elas, neste caso, mellor dito, son as que me propoñen ese cambio. E eu confío absolutamente no seu criterio porque é unha xestión de cobro, é unha xestión técnica de cobro. Vale. Insisto, nós, ante normativa establecida e que veña informado polos servicios de intervención deste Concello, non temos nada que decir, simplemente pedir que se cumpla. De aí que... Pois é o que facemos. Pero ante as farragadas e os equívocos que hai aquí nesta redacción, pois nos levan ao que estamos debatindo. Vostede dice que non se vai a cobrar. Non se vai cobrar. Vale, eso intuímos tamén, porque supoñemos que hasta aí chegaríamos, de que o Servicio de Educación Familiar tamén tivese un costo. Como vostede sabe, para cobrar habería que facer unha ordenanza, non a temos. Claro, pero o feito de mencionalo, pois lle pediría que... Mire, isto non funciona como o PP os globos sonda, a ver se logo cobramos e facemos recortes e cobramos a ciudadanía como as tasas judiciais ou ese tipo de cousas. Non, aquí non funciona así. Mire, aquí pon claramente Servicio Público do Servicio de Axuda Familiar. Usted explique que é un erro, ou como queira, pero non cargue con todos os globos do Partido Popular. No, pero que non hai ningunha ordenanza de cobro, non sei onde vostede a ve. Con estas cuestións merecía que o noso voto fora desfavorable, pero en cumplimiento da normativa o noso voto vai ser de abstención. E sigan vostedes con estes retrasos injustificados, sigan tendo as listas de espera, ainda que usted presente de que efectivamente están dando altas, non hai máis nada que ver as xuntas de goberno desde cando non se dan altas no servicio de axuda a domicilio. Mire, podo dicir agora que non... E sigan implantando servicios como unha páxina web para o servicio de axuda a domicilio, priorizando eso antes de seguir dando altas e atendendo aos vecinos e vecinas. Mire, voulle dicir unha cousa. Hai 0 horas, están todas as horas dadas. Non diga eso, porque por familiares directos sei perfectamente que eso non é así. Non diga eso. Mira a última xunta de goberno cantas altas houve. Unha. Non, a última.
A última, non teremos a acta todavía, pero na que mira. temos constancia, temos unha e é de dependencia. Tráigame listados de altas en libre concurrencia, que é a competencia na que ustedes poden modificar e dar altas. Sí, en base ao De dependencia non me faga exemplos, En base a ese porque orzamento- dependencia en base a ese ya deben aos orzamento fondos que da pon- comunidade autónoma gobernada polo Partido en base Popular. a ese orzamento que vostedes non queren nin negociar, onde se dedican un 30% máis Para a negociar hai que ser serio. axuda a domicilio por libre concorrencia. Mantemos, o noso voto vai ser de abstención. Procedemos a votar, entón. Quere decir algo? A ver se o micro funciona desta vez. Eu quero decir que conste en acta todas as interrupcións que houbo e que houbo debate para nada, se respetaron os turnos. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Grupo Popular. Seguinte punto, por favor. Ten usted a convocatoria. Sí, pero no. Punto número 6. Expediente 903/2017, expediente de modificación de créditos, modalidades de suplemento de créditos, número 5-P/2016. Señora concelleira. Pois este expediente incoase para poder dotar de crédito a aplicación orzamentaria que nos permita proceder ao pago da anualidade de 2016 da Mancomunidade de Terras de Deza, por importe de 53.820 euros. Esta partida suplementase mediante remanente líquido de tesourería e tal e como consta nos informes de intervención, cumpre co obxectivo da estabilidade orzamentaria, da regra de gasto e do límite de débeda. Partido Popular, queren decir algo? Ben, nos obviamente vamos a votar a favor de entrada, pero recordarlles que esa factura evidentemente tiña que ser aprobada no exercicio pasado e pagala no exercicio pasado. Eu vexo polos medios de comunicación que vostedes queixanse de que a mancomunidade non funciona todo o que debera funcionar. Probablemente sexa certo, eso foi xa desde a súa fundación, porque para que funcionen as mancomunidades ten que haber delegación dos distintos concellos nela e, sobre todo, ter voluntade de querer facer cousas. O que non se pode dicir unha cousa, predicar unha cousa e facer xusto a contraria. Non é de recibo que se pague a factura esta mancomunidade a mediados do ano seguinte a do ano pasado. Eso demostra, lóxicamente, unha falta de interés e, por eso, cando critican de que a mancomunidade funciona mal, digo eu, non me extraña. Non me extraña, porque se o pago do ano pasado se vai facer con cargo este ano e xa estamos case a mitad do exercicio, a verdade é que a mancomunidade, se non funciona mellor, é por culpa de todos os que a compoñen, é por culpa de que non queren delegar nela, como realmente sería necesario, pero tamén por culpa de que non se cumplen cas súas obligacións. Independentemente de que se este de acordo, que eu vexo polo que vexo, pois chegaron a un principio de acordo, o cal a min me parece ben, pero o que non é de recibo é que nos presupostos do ano pasado non se contemplara nin unha sola partida para poder facerlle frente, inda que houbera que suplementala ao largo do ano por se houbera algunha desavenencia ou calquera historia, pero que non uns presupostos que acabaron agora mesmo do ano 16. Si estaba contemplado o ano pasado. Ten mal ese dato. Pero logo porque non se pagou. É que isto é obxecto de debate, eu creo que noutro punto, porque aquí estamos só falando da suplementación da partida orzamentaria. Despois, eso creo que viría a debate cando teñamos que votar o... Vamos, se quere que fagamos agora, é dicir, nós simplemente é dicirlle que votamos a favor, que consideramos que a mancomunidade ten que cobrar, faltaría máis, pero que non é de recibo que a mancomunidade entre todos la mataron e ella sola se murió, porque con este sistema non queda outra. Pero bueno, se ustedes é o que queren, é a vosa decisión. Por tanto, a intervención é para este punto e máis por seguinte, ou sea, para o número 8, que é onde ven o recoñecemento. Por lo tanto, xa en vez de intervenir despois, xa fixen a intervención agora. Vale? Señor Cruz, non queres dicir algo máis, Teresa? O digo eu. Sí, imos tratar os dous puntos... Os dous puntos en conxunto. En conxunto, vale. Pois o recoñecemento extrajudicial, que ven no punto número 8,
Si é certo que a factura presentouse en novembro, pero quero vos comentar que en 2016 non houve ningún pleno, só houve un pleno de Constitución o 9 de xaneiro do 2015 e agora o martes 25 de abril do 2017. Tamén a Mancomunidade, o que é a Xunta de Goberno, tuvo reunións de alcalde o 24 de noviembre do 2015, é dicir, e despois non houve outra reunión hasta o 14 de febreiro do 2017, que foi onde se acordou e onde se chegou a estes acordos para funcionamento e se procedeu ou se acordou o pago. E volveronse a reunir agora o 17 de marzo do 2017. A Mancomunidade non respecta aos calendarios de actuación. Este ano ainda está sin fixar o funcionamento, se bien é certo que durante o ano pasado sí que se executaron obras e sí que traballou, non respecta calendarios nin hai ningún tipo de organización. Tamén, no momento en que se presentou, foi sacado da orde do día, non estaba en orde do día, quería traelo por extraordinario, porque se lle dou comunicación ao secretario. Se fixades as datas e vos molestarades en mirar cando se fixo a acta desa Xunta de Goberno, veríades que tardou moitísimo en facerse por a baixa do señor secretario e este expediente quedou aí. Non obstante, unha vez que se acordou entre os alcaldes proceder ao pago, Rafa encargoume de que levara a cabo isto. Entonces, podíase pagar o 2017, que sí que estaba xa recollido no orzamento prorrogado, pero non estaba a cantidade do 2016 porque xa habían cerrado o seu exercicio económico, entonces había que dotalo de crédito extraordinario e traer tamén o procedimento de recoñecemento extrajudicial. Falei no ca interventora, era para traelo ao pleno de febreiro, non pudo ser porque ainda non estaba pechado o orzamento 2016 para poder incorporar remanente de tesourería, entonces que se pechou, como ben sabedes, fai nada, 15 días, e desa diferencia entre superávit e remanente foi de onde podemos rescatar estes cartos e xa veu no primeiro pleno que podemos traer, co cual a nosa vontade, unha vez que houve acordo, sí que foi pagalo. Pola miña banda, nada máis. Queren decir algo máis? Sí, reitérome que a decisión é de vostedes, por lo tanto, se a Mancomunidade ten algunhas eivas a hora de funcionar, eu sigo afirmando que non me extraña. Claro que as ten que ter, porque non hai vontade de que non teña problemas. Entón, pola parte do Concello de Lalín, desde logo que eu creo que non se cumpleu en absoluto, independentemente de que se poida reclamar o que este na súa mão de reclamarlo, que eso pareceme de xusticia, que cada un defenda o seu interés, non significa que a Mancomunidade, porque se non tuvera fuelle, quero pensar que a estas alturas do ano estarían sin cobrar o persoal da Mancomunidade. O que pasa é que eso significa que ten cartos e que ten superávit, porque senón non habrían cobrado as nóminas os funcionarios, os empleados da Mancomunidade, mellor dito. Por lo tanto, nós xa lle digo que imos votar a favor por responsabilidade, pero non porque estemos de acordo ca xestión, que non nos pareza máis axeitada. Se vostedes non creen na Mancomunidade, é un problema de vostedes. Nós queremos na Mancomunidade, queremos que debería facer máis cousas, moitas máis das que fai, pero para iso, lóxicamente, hai que ceder unha parte a parte que nos toca, que vostedes non teñen vontade. Por tanto, moito criticar a Mancomunidade porque funcionaba, según vostedes, con eivas, e pola súa parte facían exactamente igual. Por lo tanto, a Mancomunidade non tiña plenos, non tiña tal, e vostedes non pagaban. Por lo tanto, teñen igual, digamos, cota de responsabilidade vostedes que os que levan a Mancomunidade. Bueno, entendo que dentro do xogo político valen moitas cousas, pero o que hai que oír, Sí, sí. Hai actuacións, obras a día de hoxe en Lalín non feitas, luminarias a moitas rúas, precisamente porque non se convocaban nin plenos da Mancomunidade. Eu, incluso esta reunión que tivemos outro día, o meu partido, o Partido Socialista, abstivémonos, o BNG votou en contra, e aí estou bastante de acordo co BNG, o que pasa que nas reunións de alcaldes, a verdad que accedeuse a todas as peticións que fixen, e, polo tanto, eu creía que éticamente non podía votar en contra, por iso me abstiven. E agradezco moito o espírito constructivo que temos en esas reunións de alcaldes.
Agora, eu insistinlle ao presidente como 500 veces, 500 veces, que tiñan que convocar os plenos para, entre outras cousas, poder sacar cuestións tan importantes como as luminarias que podían levar un ano cambiadas en medio da LIN, con orzamentos da Mancomunidade. E evidentemente non se pagou o ano pasado tamén como unha forma de presión para decir la LIN é a que máis aporta, se nin convocades os plenos en 2 anos, pois, home, o mínimo que podedes facer polo menos é cumplir os estatutos e convocar. Eu considero ese episodio superado, é dicir, falamos entre os alcaldes, considero superado, empezamos unha nova etapa, non vou facer escarnio desta situación, pero que nos digan que a culpa do Concello de Lalín por parte do Partido Popular, que non escoitei unha soa crítica a que en 2 anos non se reunise a Mancomunidade, é cando menos curioso. Eu entendo que protexan os seus, é absolutamente lógico, pero saben que non ten nin pés nin cabeza que en 2 anos o recoñecen eles mesmos, ademais. E se non funciona a Mancomunidade, miren, vostedes ali teñen maioría absoluta. Se non se convoca reunións é porque vostedes non queren, non é porque non queira o goberno de Lalín ou o goberno de Silleda, por exemplo, evidentemente. Pero, bueno, insisto, que tivemos unha reunión moi constructiva, tanto de alcaldes como outro día, imos tirar para adiante, pero que non vou permitir é que se lle bote a culpa a Lalín, precisamente, que quere cumplir sempre, de que a día de hoxe obras que, insisto, podían levar feitas para beneficio dos veciños e veciñas de Lalín un ano non están feitas. Eso non é culpa deste Concello, Eso é culpa de non convocar para que logo non se podan aprobar os orzamentos e, polo tanto, executar ese tipo de obras. Estou sendo absolutamente constructivo en este tema. Non quero guerras co alcalde de Rodeiro, que teño que decir que despois destas reunións ven, e que partimos de cero outra vez na Mancomunidade, e que para adiante. E non quero máis líos como Mancomunidade. Espero que podamos sacar moitos máis proxectos adiante. E agradezco o espírito constructivo destas reunións, insisto. E se quere decir algo máis, pois... No, simplemente que me ratifico no que dixen. É dicir, pues, para que funcione unha cousa, terá que haber, para vostede poder botar a culpa a Mancomunidade, terá que vostede cumplir. Vostede mesmo recoñece que foi unha fórmula de presión. Pois ese é o que non debe ser, ese é o que lle critico eu. De acordo, vostede recoñecía na súa intervención que foi unha forma de presión. A Mancomunidade, eu creo que a teñen que presionar de outra maneira, digo eu. Vostede opina eso, eu respeto a súa opinión, como sempre, e eu intento defender os intereses dos veciños de Lalín que podían ter hai un ano feitas en un montón de rúas novas luminarias e non as teñen porque non se convocou o pleno. Tan sencillo como eso. Vostede mantéñase na súa postura e eu manteño... Pero vostedes non pagaron. É dicir, vamos a ver, pero non era unha cuestión... Pero non era unha cuestión de fondos. Vostede sabe que non era unha cuestión de fondos. Non era que, como non se pagou, non se podía facer eso. Que cartos había de sobra. Esta non é a cuestión. Cartos había de sobra. É dicir, se chegan a poñerse en peligro as nóminas dos empregados ou non faces as luminarias, la LIN tería pagado, evidentemente. Pero a cuestión non eran os cartos. A cuestión era... iba a decir a vagancia, tampouco a vagancia, simplemente a mellor a decisión política de non convocar, porque cartos había de sobra, o sea que por aí non vaya porque creo que se equivoca. E repito, hai un ano, dende a Mancomunidade, se impediu por non convocar un pleno que non estivesen feitas actuacións importantísimas para beneficio da calidade de vida dos veciños e veciñas de Lalín. A súa razostería, que supoño que lles explicaría na reunión que tuveron. Asegúrolle que... a mí non me explicou, pero a vostede sí que lles tuvo que explicar, se chegaron a un acordo, algún tipo de explicación lle daría, digo eu. Sí, claro que me deron. Sí, bueno, temos que facelo, non te preocupes, que sí, que xa convocamos. Estas son as explicacións. As que me deron a min, as que me deron a min, porque vostede veu en algún lado reflectido algún tipo de explicación ou argumento para non convocar en 2 anos? Non veu ningún, a que non? Eu non, pero 2 anos non van alá. 2 anos ainda non nos hai de legislatura. Señor portavoz do PP, blanco en botella, blanco en botella, 23 meses, blanco en botella. Ninguna explicación. Estou dicindo que quero ser constructivo e mirar para adiante. Ademais, non quero batallas coa Mancomunidade, todo o contrario. Pero é certo que podíamos... Eu recordolles que nós aquí non trouxemos un acordo aquí por parte de nosa pedindo que se pagara a Mancomunidade. Eu creo que se o fixen ou se non foi mediante un robo ou unha pregunta, hai 2 meses. Sigue coa cuestión dos cartos e eu sigo coa cuestión de que non se quixeron facer obras para os veciños que podían estar feitas porque non era cuestión de cartos. Podemos seguir enrocados en isto, pero creo que as posturas están bastante claras. Eu creo que tiñan que haber pagado. E eu creo que tiñan que ter os veciños... Para poder protestar. Para poder protestar, un ten que cumplir as súas obrigas, non incumplilas como os outros para poder estar igual. Non, se vostede cumplir as súas obrigas e a Mancomunidade non cumplira, pois sí que podían protestar, estaban no seu dereito. Entendo que para vostede non convocar... Entendo para min que tanto vostedes como a Mancomunidade teñen a mesma responsabilidade. Vostedes por non pagar e a Mancomunidade por non convocar. Bueno, moi ben.
eu sinto que os veciños non teñan a día de hoxe feitas obras que podían telas perfectamente. Procedemos a votar isto, parecelles? Señor Cruz, non sei se queren decir... Vale. Os 2 puntos en conxunto, non? Entendo. Vale. Pois votos a favor dos 2 puntos en conxunto, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 6. Expediente 924/2017, expediente de modificación de créditos, modalidade de crédito extraordinario número 6-P/2017. Señora concelleira. Este expediente de crédito extraordinario incóase para habilitar e dotar a aplicación orzamentaria de equipamentos culturais e museos mediante a baixada de outras partidas. Cumpre co obxectivo de límite de débeda, de regra do gasto e da estabilidade orzamentaria. Con estos 10.236,81 euros vanse poder levar a cabo as reformas no auditorio de Moimenta, que consisten en construir salas de ensaio e de formación para individual ou de grupos reducidos, tal e como se recolle no proxecto do técnico municipal. A construción destas salas está reiterado e xustificado porque ali hai unha escola da banda de Moimenta, entonces vanse poder beneficiar destas reformas os alumnos que ali cursan os seus estudios de música. Partido Popular, queren decir algo? Ben, a nos parecen nos ben todos os investimentos que se fagan nos auditorios do rural que foron feitos con moito esforzo no seu momento e que, lóxicamente, todo o que sexa melloralos sempre estamos perfectamente de acordo. En todo caso, gustaríanos aclarar algunha cousa. Si preguntarlle ao Goberno se vostedes sabían que a Asociación de Veciños San Lorenzo lle pideu unha subvención á Xunta por este mesmo tema, e se o sabían, e falaron con eles para o tema do crédito, si contan xa, si saben seguro xa que a Asociación de Veciños San Lorenzo de Moimenta que pideu esta subvención non lla van a conceder, que ao mellor non lla conceden. Eu non digo que lla van a conceder, que non teño nin idea, vamos. Eu simplemente lle pregunto desa descoordinación, esa descoordinación que hai, é dicir, se vostedes piden para un auditorio que está pedido para a Xunta, o outro día defendían vostedes, creo recordar, que na caldeira de biomasa de Vilatuxe, pois defendían vostedes que como pediron unha subvención á Xunta, non teñan que estar de acordo connosco porque hai que esperar a ver se a Xunta dá a subvención ou non a dá. Neste caso é exactamente igual. Pregunto eu, non falan cos veciños, non falan ca asociación, ou ao mellor resulta que me informaron a min mal os veciños de que pediran esta subvención. Se quere contesto eu, se lle parece. No, que me conteste quen... Se me permitides. Ou Tomás, eu decirlle que tive unha reunión ali, eu mesmo, coa Escola de Música, cos veciños, o que estamos levando a pleno o que acordamos con eles, exactamente. Había outra posibilidade, que en este momento técnicamente non é posible, e por unha cuestión de plazos, porque estamos comprometidos coa escola a que no inicio do próximo curso ter esas aulas xa, uns biombos, porque algunhas clases as están dando nos baños, non? O cal no século XXI pois non está moi ben. É o que acordamos na reunión cos veciños. Exactamente isto. Había como 50 e un montón de nenos, e foi o que acordamos. Sencillamente, acceder ás súas peticións para que había posibilidade tamén de intentar comprar os terreos dunha veciña na parte de arriba, facer máis aulas, orzamentariamente ibesa moitísimo máis, pero tamén en cuestión de tempo, que non descartamos isto para o futuro, en cuestión de tempo non íbamos a chegar nin de broma ao seguinte curso, e esta é a cuestión. Pero temos acordado con eles na reunión da escola. Creo que vostede coñece incluso ao director, que ten bastante relación con el, podelle preguntar se o que estou dicindo se corresponde coa realidade ou non. Pero se non se trata deso, o que se trata é, vamos a ver, non é un caso exactamente como Vilatuxe. Personalmente, a subvención da Xunta non o sei. Vostedes pediron unha subvención á Xunta de Galicia. Señor portavoz do PP, a subvención da Xunta eu personalmente non sei se Tomás o sabía, eu non, dende logo. E non o sabías? Bueno, pois, eu podo lle asegurar que eu non a firmei, Eu sí que lle podo asegurar que esa solicitud... Eu que lle digo é que este alcalde non o sabía, e o concelleiro que é dali é membro da asociación, polo que di, non o sabía tampouco. Bueno, pois moi ben, pareceme unha maneira francamente curiosa de xestionar, pero o que único que lle pido é que traten a Vilatuxe co mesmo rigor que tratan a Moimenta. É dicir, moi ben, por que non crearon unha partida para a Vilatuxe e logo cando a subvención se a Xunta lle dá unha subvención, a ver que fan con ela? Porque no caso de Vilatuxe puxeron de exemplo e de xustificación. No caso de Vilatuxe, no pasado pleno aprobamos 18.000 euros que entran agora en vigor precisamente para todo tipo de reformas, e creo, se non me equivoco, que vai agora o tema da subvención. E pediron unha subvención á Xunta.
Sí. Vale, moi ben. Están pendientes se lle conceden ou Señor non. Crespo, estálle dicindo este alcalde e o concelleiro que dá ali que non nos costaba isto que nos está dicindo. É que non quixéramos, é que non nos constaba. Eu sei que en mí non confía moito, pero en Tomás Vilariño creo que ao mellor si algo, non? Se lle di que el é membro da asociación e non o sabía, pois é curioso. Bueno, algo máis. Eu que lle digo é que, desde logo, eu a solicitud da Xunta de Galicia non a votei, Simplemente, eu, o que despois desta explicación, todavía quedo máis confuso. Sí. Pero- Eu o que non me quedo confuso é que estamos intentando executar exactamente como A min pasou en parece moi Vilatuxe. ben, a min parece moi ben. Sí, no, xa sei, e nós pero digo- estamos de acordo con que se execute eso. O que pregunto é por que actúan de distinta maneira en Vilatuxe que en Movimenta, punto, nada máis. Eu que lle estou dicindo que en Vilatuxe o pasado pleno fixemos unha modificación de 18 que entrará en vigor e que imos facer, repito, porque son cartos públicos, é importante, señora concelleira, eu estou seguro que lle encanta que investamos en Vilatuxe e agora facémolo tamén en Movimenta, según o acordado cos propios veciños. O que acordamos en Vilatuxe coa xente da banda estámoslo cumplindo e o que acordamos en Movimenta coa Escola de Música estámoslo intentando cumplir previa votación. Non? Ben, ese é a súa versión, vale, eu voulle dar a miña. Que mentira do que estou dicindo. Vostede, como sempre, vostedes enteráronse de que os veciños, a través de algún que yo filtraría, pediron unha subvención, Que e non é para certo. intentar anotarse un tanto, Que non é certo. dixeron, non vai a ser que a Xunta lle dé esa subvención. Sí que eu son tonto, non sabe? Eu creo que foi unha escola de tontería, e entón quitei un diploma. A ver, vostedes enteráronse de que Movimenta pedir unha subvención á Xunta de Galicia e dixeron, vámonos a adelantarnos, porque senón van a vender eles. Porque senón non ten explicación. Non ten explicación, baixo ningún concepto. Por lo tanto, Convócanos o que director. ahora sí, por exemplo, a ver, eu só pregunto é unha que de cousa. verdade, No, pero de pregúntalle a verdade. Tomás que é o que sabe desta Eu non me quero... historia. No, eu tamén sei. Bueno, Aseguro yo, porque vou a reunións, a min parece moi ben, eu tamén. Perdón. A min convócame o señor director da banda de Movimenta e diante de 100 persoas, pais, nais, nenos, xente da Charangardores, máis xente, pídennos sota, cabalo e rei. E o Concello dille, por nós, levámonos ao seguinte pleno, se é económicamente posible, porque falei coa interventora, díxome que sí, e traémolo. E non sabemos nada de ninguna subvención. O que queremos solventarlle as cuestións á escola de Movimenta e punto, nada máis. Sí, e facilitarlle o traballo, e nada máis. vostedes deben pensar que non somos nada tontos. máis. A ver, Vale, eu non penso que sexa tonto, vostedes, en querido Tomás, se non mentirás, se dixo o contrario, mentirás, vostedes enteraronse de que había esa petición feita á Xunta de Galicia hai 2 meses. Como se enteraron, dixeron, vámonos a adelantar nós, non sexa que venda... Non, pero, vamos a ver, eu non ten lógica. É Entón, que é mentira, Pepe. Non ten Pepe, lógica. é mentira o que estás dicindo. É mentira. É mentira. Vostedes instrumentalizaron esa reunión para agarrar e decir vamos pedir nós esa subvención, vamos a concederlle nós esa subvención, non sexa que veña a aprobar. Porque agora pregunto meu, se a Xunta de Galicia por un casual, que non sei, a mellor a documentación está mal ou que sei, lle concede a subvención, que pasa? Pérdese. Eu falei co conselleiro, perdón, falei un segundo solo, falei co conselleiro no seu despacho e díxome que iba a haber, a partir do mês de abril, axudas a escolas tamén, e transmitinlle. Díxome o conselleiro, igual que dixen en No, pero Vilatuxe. mire, é que vostede probablemente non sepa que eso foi solicitado ao amparo dunha subvención da Consellería de Pero que non o sei, Presidencia. claro que non o sei. Da Presidencia, non Estoulle da Consellería de Estoulle Cultura. demostrando que non o sei. Estoulle demostrando que non o Bueno, sei. que non o total, sabía. Tomás, que se lle deran a subvención, esa subvención pérdese, non? Por É nos que cartos do Concello de Lalín, repito. e a subvención da Xunta pérdese, non? Quero Pois polo menos informar as asociacións, digo eu. Será o mínimo que podedes facer. Tomás, queres decir algo? Sí. Rematamos con esta... Ben. Primeiro, non sei de ningunha subvención que se pedira por asociación de Movimenta. Sabes? Non, Sí, sí. non o sei. Sabes. Xuro yo por miña E nai, montastes ese paripé de Xúrolle convocar por os miña pais e nai tal. que non o Montastes ese sei. paripé para tapar o asunto. Sí, sí, foi así. Se dixo o contrario, mintes, por lo tanto. eu non o sei. É máis, eu formei parte da Constitución. Pero que quero que quede claro. Estás moito formei peor do que parte da imaginei. constitución desa asociación e non me convocaron para ningunha outra reunión desde que se fixo. E desto fai un montón de anos. Todas as actuacións que tuvo esa asociación eu non me enterei de nada, e como a min outros compañeiros. De acordo?
O proxecto das aulas de Moimenta, vostede ten a quen preguntar e pode sabelo, que intentamos facelo xa que a actuación da caldeira, na parte de atrás do auditorio. Xa contei antes. Eso mesmo. Fundamental sería, si dan a subvención, si chegaran a dar a subvención, pois poñerse de acordo e non perder os cartos. E se pode haber 30.000, por que non vai haber... Vale, bueno, Que conste en acta que fala sin ter a palabra. A ver, vamos. Veña. Procedemos, señor Cruz, ten vostede Sí, dereito... eu creo que polo ben dos veciños aquí debería haber un acordo entre todos de decir, oye, pues mira, non sei canto pode tardar en resolver a Consellería que creo que Consellería citaba o PP, debe ser de Rueda, e cando resolva, pois obviamente poden ser compatibles os dous proxectos ou pode facerse unha obra moito máis grande da que se está ofertando. E creo que sería unha viabilidade, que sería viable. Bueno, procedemos... Perdón. Eso non sería posible, Juan. A ver, perdón, é que gustaríame non dirixir... é posible porque Pero, perdón, gustaríame dirixir un pouco os debates, se é posible. Señora Concelleira de Facenda... No, claro, vou a dar, non se preocupe. Señora Concelleira de Facenda. A ver, dous temas. Primeiro, se unha asociación pide unha subvención para acometer unha millora nun edificio público, o primeiro que debería ter que facer é firmar un convenio para poder levála a cabo. Temos aí a señora interventora ou deberíamos ter información. Que me parece moi ben que a asociación teña a vontade de facelo e de acometer melloras. Vamos, aplaudo a súa labor, para eso está. Se a nós nos piden os veciños, a Escola de Música, os membros dunha charanga que levemos a cabo isto, pois nós executámolo ca maior brevidade posible. Tamén lle quero dicir outra cousa, porque a xustificación que lle din ao pleno pasado sigo a mantendo en canto a de Vilatuxe, porque se nós desde o Concello, e usted sabe perfectamente, por eso non quero que isto quede en palabras no aire, de que se usted pide unha subvención e a Xunta lle concede, e non é o íntegro, senón que é un porcentaxe, a ver como suplementamos unha partida sin saber a canto nos enfrontamos. Estamos falando de dous expedientes económicos totalmente distintos. Por un lado temos unha suplementación cando se nos conceda unha subvención e por outro lado estamos dotando de crédito unha partida orzamentaria para poder acometer unhas obras. Señor Crespo. Non é así. Non é así. Claro que están dotando dunha partida orzamentaria para poder acometer unhas obras, pero, digo eu, se os veciños pediron unha subvención e lla conceden, sabe vostede que se perde, porque se é po mismo fin está feito, pérdese. Así de sencillo, pérdese. Pero unha cousa... Pero en todo caso, é un problema de ustedes. Se ustedes queren gestionar así, alá ustedes, home, que Pepe, se perda, que se perda. En vez de invertir a Xunta, invirten vostedes, perfecto. Unha pregunta curiosa miña, non? Todos temos a pregunta fasma a min ou eu fago ao goberno? Porque non, parece ser que ti viches o proxecto de... Que proxecto? Eu non vi nada. Entonces... Eu vin dunha solicitud. Vale, entonces ves unha solicitud... Ao amparo dunha orden da Xunta de Galicia pedindo eso mesmo. Estás seguro que é o mesmo proxecto, a mesma memoria técnica? Vamos a ver. Eso mesmo en canto contido. Eu non vi ningún proxecto. Claro. A mí nadie me enseñou ningún proxecto. A ver si son cousas diferentes e están pedindo ampliación por outro lado e outras cousas, é dicir, vamos a ver que non se son cousas diferentes, pois igual todo este debate é aquí a clave tamén é política, evidentemente, e intentar soslayar que este goberno vai a dar adiante un acordo coa Escola de Música de Moimenta. Este goberno, quer decir, este pleno, non? Este é o tema. Bueno, pois veña, vamos a decir, vostedes diganlle entre aspas a súa xente, non? Que van a perder cartos así, pode quedar un pouco menos aminorado. A min con tal de que no mes de outubro os rapaces non teñan que dar clases no baño. Este mellorado unha actuación moi ben feita, por certo, un movimento que fixeron vostedes, pode estar mellorada, eu feliz. E procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. E que fácil era resolver isto. Seguinte punto. César, ten que encender o micrófono, porque senón nin escoitan aquí nin nas casas. Pero ahora acercar a boca o micrófono, César. Outra vez. Expediente 913... Era mellor o que facías ti. Expediente de aplicación da bonificación da tasa na prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos, segundo trimestre favorable. E o de favorable e desfavorable, que máis pon, son
aportaciones do programa informático que non permite cambiar. Non, César, fale un Voy galego a en castelán, por favor. Expediente 913/2017. Expediente de aplicación da bonificación da tasa por prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos. Segundo trimestre. Favorable. O desfavorable, máis adiante palabras mayúsculas, son aportaciones do programa que non poden cambiarse, vale? Quere dicir que no número 10 o ditamen de desfavorable está mal, vale? Nas comisións foi favorable por todo o pleno. É o que quere dicir, é que o programa informático saleulle, ten a veces fallos e saleu mal, eso. Vale, algún comentario? Entonces, por ese é o motivo que se trae a pleno estes dous expedientes. Ten que vir. É que é a primeira vez que... Está delegado. Foi desa moción que fixeron vostedes para quitar competencias. É cousa vosa, vos saberedes. É que se non nin vos enterades do que quitades da Xunta de Goberno, claro. Non é así. É o que está dicindo a señora interventora, O, sí, perdón. Xa está dito. As bonificaciones teñen que vir a pleno, que é o que diga a ordenanza. Ten que concederse aquí directamente polo pleno, porque non está delegado. A ver, está yo dicindo en galego, non sei se o entende, pero sí, ten que vir a pleno, sí. Procedemos á votación. Se queren vostedes, devolvanos as Devolvan a competencias, xa está, non e hai xa non ven problema. a pleno máis veces. Claro. Non, é que... Guau. Procedemos a votar isto, entón. Ben. Votos a favor? Unanimidade. Unanimidade. Joder, es que... Punto número 10. Seguinte punto. 10. Expediente 889/2017. Expediente de aplicación da bonificación da tasa por prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos urbanos segundo trimestre. Desfavorable pon, pero bueno, es favorable, enténdese. É favorable, non? Sí, vale. Algo que comentar ou procedemos á votación? Procedemos á votación, votos a favor, unanimidade. Vale. Antes das mocións do grupo de goberno e posteriormente do Partido Popular, quero introducir, se me permiten, unha pequena cuña, porque quero que explique en pleno a señora interventora o porqué aínda non están executadas as pistas do rural por valor de 400 e pico mil euros, 425.000 euros, para, como xa dixen en prensa, para a miña desesperación a día de hoxe. Señora interventora, se tan amable, utilizo o micro. Pero, porque quero darlle unha explicación ao pleno do povo de Lalín. Supoño que non lles parecerá mal, non? Non está, digo, pero non teñe nada en contra. Pero eu non teño robos e preguntas. Teñen vostedes. Eu creo... Bueno, pero, hombre, vai parecer que... Bueno, pódese facer ou non? Eu coido que non, señor. Bueno, pois nada, pois entón non explicamos este tema... A ver, vamos a facer unha cousa. Vanme deixar que o explique a interventora ao final, entón? Sí, sin problema. Vale. Moi ben. Marta, chamámoste despois para... Desculpa. Está ben. Mirei, voulle dicir unha cousa. Eu era intentar facilitarlle o traballo da interventora, que ten moito traballo e ten que marchar. Simplemente por eso. Pero farémola chamar despois e que veña, sin problema ningún, porque os señores do PP parecelle mal que se dé unha explicación a un tema concreto. Polo que estou vendo. Vale. Se é un chapucero e meta cando lle dé a gana, cambia a orde do día do pleno como lle dá a gana. Poña un punto no orde do día. Vamos a ver, se vostede crea a orde do día hai 48 horas, por que non puxo un punto explicación da interventora? Cal é o problema? Marcha cando queiras, moitas gracias. Claro, digo eu que non hai ningún problema, vostede é o coordeno pleno. Ten razón, son un chapuceiro, hombre. Eu simplemente quería dar explicación, nada máis. Veña, adiante. Punto número 11. Despois chamamos, Marta. Expediente 884/2017, moción do Grupo de Goberno reclamando fondos estatais para a rebaixa da peaxe da AP53. Ben, un ano máis, pesaban moitos, desde
vemos como se presentan os orzamentos xerais do Estado para o ano 2017 por parte do Goberno de España e asistimos asombrados como despois de múltiples e multitude de reclamacións por parte non só do Pleno Concello de Lalín, tamén do Parlamento de Galicia e de moitas institucións e asociacións, como non se destinan partidas á rebaixa ou á supresión da peaxe na P53. Vemos como se reparten axudas a concesionarias por toda España para estes fins, é dicir, concesionarias de Castilla-La Mancha, de Cataluña, de Valencia, tamén de Galicia, pero unha das peaxes máis sufridas, máis violentas para un cidadán, que é a da autoestrada de Santiago a Lalín, vemos que queda sin ningunha partida, sin ningunha disposición por parte do Goberno do Partido Popular para que haxa unha axuda aos cidadáns cando percorren ese tramo. É certo que este tipo de mocións si veñen moito a pleno e ao señor Crespo parece que non lle gusta que agora se hable da P53. El só falaba da P53 cando estaba Zapatero, pero agora tamén hai que falar da P53, porque xa hai máis de 5 anos que goberna o Partido Popular e eu creo que hai que darlle solución a isto. Polo menos por bases, porque se fala da transferencia, da non transferencia, pasan os anos, outras concesionarias reciben axuda, pero a concesionaria que non sufrimos non recibe ninguna axuda e non recibimos ningunha rebaixa. E iso lastra as oportunidades de Lalín e dos seus cidadáns. Por lo tanto, eu sei que aquí coincidimos todos, é dicir, eu non teño ningunha dúbida de que o Partido Popular de Lalín aposta pola rebaixa da peaxe da P53. Pero creo que este pleno non debe desistir nunca nese traballo, no esforzo de conquerir que, por algunha vez, unha vez por todas, se rebaixe, ou polo menos o Goberno do Estado, mentre non faga esa transferencia, aporte fondos para que teñamos esa rebaixa. Ben, incluso, vemos asombrados como se rescatan autopistas en Madrid, autopistas ruinosas, que o Partido Popular fixo sin ningún criterio, como as radiais, que son concesionarias que están lastrando a débeda do Estado, porque realmente estamos emitindo débeda para pagar esas concesionarias. En cambio, cando hai unha necesidade real dos cidadáns, como esta rebaixa da peaxe da P53, non se ten en conta para nada polo Goberno do Estado. Entón, nós queremos transmitir non só ao Goberno do Estado e ao Grupo Popular no Congreso, no Senado, senón tamén a todos os outros grupos que teñan en conta isto, porque é certo, hoxe en día non hai maioría absoluta no Congreso dos Diputados, e é certo que se os outros grupos se poñen de acordo, pois poden facer enmendas para que non quede máis remedio que se introduzan nos orzamentos xerais do Estado esta demanda que nos facemos. Polo tanto, pois, eu creo que este pleno non debería pasar a ocasión de facer chegar a todos eses grupos, os que son propios de cada un de nós, pero tamén outros que non están aquí representados porque fan falta todos os votos, non debíamos deixar pasar a oportunidade de que se tome en conta as nosas necesidades. Señor Cruz, algo que decir? Non está. Señor Crespo. Bueno, señor Crespo, Partido Popular. Sí, vou a defender eu. Verá, señor Tenente Alcalde, cando vostede afirma que facía lutí con respecto á transmisión dos plenos, recórdolle que, mire, nós fixemos cousas, unhas malas e outras ben, pero fixemos moitas cousas neste pobo. E vostedes o que querían é que lle fixéramos absolutamente todo, que non tuvera nada que facer. Aquí acordouse a retransmisión. Recórdolle que a petición nosa é por unanimidade, pero a petición inicial foi nosa, da retransmisión dos plenos. Por lo tanto, vostede sigue vivindo de rendas e, mire, eu non lle vou a permitir, políticamente falando, a nivel persoal, faga vostede o que lle dé a gana, non lle vou a permitir que me queira dar leccións de transparencia cando o que vostede dicían cando era unha oposición, agora fan xusto o contrario. Mire, a documentación, cando vostede la pedían e lle tardábamos algo, botaban o grito ao ceo. Nos, agora pásanos exactamente igual. Bueno, por favor, dannos documentación, mándanos ver documentación dentro de 3 meses. Se quere traigo e a retaila. Eu teñolle todo ordenado, Se quere traigo e a retaila. Por tanto, non me fale vostede de, precisamente, de que o fan mellor. Mire, nos
cos defeutos que tivéramos, nos compramos o coche, nos pasamos a ITV e pagamos os impostos pertinentes dese coche. Vostedes teñen que lle botar gasolina, polo menos. E vostede considera que botarlle gasolina é unha velocidade. Por lo tanto, non me queira dar leccións. Señor secretario, eu creo que o portavoz do Partido Popular non se está ciñendo ao punto de discusión en este caso. Totalmente certo. Digo por... Igual, Sí que falou de coche, de gasolina... Digo polo que di que se non totalmente meta... certo. E o teniente alcalde ciñeuse no punto anterior. No, perdonen. digo... Totalmente certo. Ten razón, señor alcalde. Ten razón, señor alcalde. O teniente alcalde... Estou aplicando a súa regra de interés conmigo. Pero fala vostede ou falo eu? O alcalde ciñeuse no punto anterior a eso. Vostede fixo un comentario da retransmisión e eu dixenlle outro. Mire, a retransmisión fixo un comentario que o farei despois en rogos e preguntas, porque moita xente queixas de que nin se entende, nin se escoita, nin se ve. Vale, simplemente por eso. Entón, se teñen unha cousa, non queiran ter unha cousa para presumir de transparencia cando non é así, porque cando lle dar despois o play para que se escoita a cousa non funciona, vale? Así de sencillo. Pois o señor secretario fai as actas. Claro que é mellor algo. O señor secretario fai as actas coa retransmisión do pleno, non deben estar tan mal. Claro que é mellor algo que nada. Claro que é mellor algo que nada. O señor secretario toma nota porque ben ve que ás veces hai bastante discusión sobre o que pon as actas, vale? Ben, feito esta aclaración de que parece ser que cando fan calquer cousa, como antes non se fixo, home, claro, se antes non se fixo está sin facer, claro está. Vostedes querían que lle deixáramos absolutamente todo, e todo, cando digo todo, é todo, pero vostedes non cumplen nin a norma que se dictaron despois, non cumplen a norma que se dictaron despois de que tomaron posesión, porque recórdolle que aspectos da lei de transparencia son para executar cando se están executando, por certo, por parte de ustedes con 2 anos de retraso, pero eu non digo que deran feito antes, pero non nos digan que nós tiñamos que ter feito porque non tiñamos a obligación legal de facelo. Señor Crespo, fai os plenos insoportables. Pídolle, por favor, está ben unha aclaración dun minuto, non lle digo que non, pero, hombre, por favor, eu entendo, leva unha intervención. Eu entendo que vostede os plenos lle molesten e que os considere insoportables, pero é un problema de vostede, porque vostede foi o que creou esa dinámica. Ben, eu creo que vostedes con esta moción o que pretenden é enredar. En vez de gobernar nesta casa, é moito máis rentable enredar que a gobernar. Dá menos traballo, sobre todo. Esta moción é unha moción típica de enredo, é unha moción típica de enredo, e é unha moción que pensan que llevamos a votar en contra. Non, pero nós o que non queremos é perder o tempo. Por lo tanto, esta moción non vamos perder o tempo en debatila, nós vamos a votar a favor. Ustedes traigan aquí que rebaixe hasta o papado se fai falta que veña aquí para rebaixar a autopista. Nós imos votar a favor, pero iso non é xestión, Os resultados obtímense de outra maneira, porque calquer día van traer aquí unha moción pedindo a Donald Trump que xa que anda ahora con a política de expansión internacional, que veña aquí e que vote unha na AP53. Bueno, pois terán esa moción. E nós votaremos a favor de que Donald Trump rebaixe a peaxe da tal, que é un señor moi potente e moi rico, vale? Votaremos a favor, se queren traer. Este é o mesmo. Eu creo que a solución é poñer pancartas na entrada da autostrada. Esa é a xestión, sí. Pregúntelle... Sobre todo cando se está na oposición, cando se está no goberno menos. Pregúntelle ao Bloco Nacionalista Galego. Non, se eu estou de acordo coa política do Bloque nese sentido. Pregúntelle ao Bloque Nacionalista Galego das pancartas. Non se preocupe, pero digo que tanto que falan de xestión... Fixéramolo hai unha diferencia. En conxunto, co voto en contra do PSOE. Pero hai unha diferencia... Fixéramolo en conxunto, por primeira vez, creo que na historia do Concello, o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Por certo, co voto en contra do PSOE. Se me respeta algunha vez a miña palabra, por favor. Non, é que estaba eu facendo uso dela, perdón. Xa dixo que non respetara vostede a miña. Xa dixo que non votaban, o sea, que non que pasaban e tal, vale. E o que quero decir é que o Bloque Nacionalista Galego, que eu saiba, neste momento non goberna en Oallá, o faga no futuro, non teño ningún problema, pero non goberna en Santiago. Vostedes sí, e en Madrid, bueno, en Madrid daquela maneira. E espero que no futuro simplemente se poida cometer isto para beneficio de veciños e de empresas de la LIN, en eso estaremos todos de acordo. Agora, que quere estar media hora falando deste tema sin concretar nada, pois podemos estar. Non, eu simplemente... Perdón, non lle digan a palabra, señor Teniente Alcalde, xa ten a mal. Bueno, entendo entonces a unanimidade, pareceme ben, que se manteñan estas posturas en todos os foros no que un estea, non? Porque supoño que esta será unha emenda que o senador José Crespo levará aos orzamentos general do Estado. Entendo. E aparte estaríamos todos moi agradecidos de que así fora. Todos moi agradecidos, porque se vostede intervén no Senado, e para eso leximos os larinenses, sería unha destas das cuestións importantes. Eu non vexo que os larinenses pedirán o apeadero do AVE, pero se o consigue, xa lle dixen, facémoslle unha ola e esperámoslle con pancartas viva Crespo. Pero eu non... Bueno,
Pero o que eu lle pido, o que seguramente lle piden máis larinenses, é que mire por este tema. E este tema é un tema importante. E eu tamén lle farei a ola se consigue isto, en serio, digo yo en serio, non é un enredo. É que teño compromiso político de facelo, porque pode, é dicir, pode facer algo que nós non podemos. É o único de aquí que ten esa disposición. Moitas veces presume delo. Entonces, é certo, a ten. E o presidente da Comisión de Infraestructuras, de Fomento, ten vía directa co ministro, dixo 40.000 veces neste pleno, pois utilice esa vía directa, non lle pida apeadero do AVE, que é moito máis difícil, pídalle cousas que si se están facendo agora por parte do Goberno do Estado. Pero realmente a mí o que me preocupa é aprobar esta moción. Eu digolle como suxerencia porque sería un éxito político e un gran colofón á súa carreira. Entende? Entonces a mí pareceríame estupendo, en serio. E acordaríame de vostede cada vez que vaya pola autopista. Gracias a Pepe. Adiante. Dame agora a palabra. Ben. Adiante significa Mire, que sí. a xestión é outra cousa. A xestión pode estar adornada cas florituras típicas da demagoxia, pero sempre cando teña unha sustancia principal importante. Mire, vostede sabe como a min que para conseguir o obxectivo da rebaixa importante da peaxe sabe perfectamente cal é o camiño e cal pode ser o camiño. O resto é pedirlle peras ao olmo. Mire, vostede eu non sei se sabe as facultades que ten nesta materia o Senado. Claro que se pode instar, pero ese é un tema de decisión de goberno central. O Ministerio do Fomento é un tema de decisión da Xunta de Galicia que por unanimidade pedironlle ao Ministerio do Fomento que lle traspasen a propiedade e a AP53 incluído que a condonación dos 60 millóns de euros que puxo o Ministerio e que hai que devolver con intereses, que sograva moito, lastra moito precisamente a peaxe, porque con eso podría evitar unha boa rebaixa da peaxe, podríase conseguir, perdón, unha importante rebaixa da peaxe, e eu o que lle digo é que mentres outros estamos traballando nese eido que conseguiremoslo ou non, o que si lle garantizo é que eu traballo nese eido, non lle quepa a menor dúbida, pero eu traballo con cabeza e con sentido, intentando convencer ao ministro de que negocie ca Xunta de Galicia o traspaso á Xunta de Galicia para que a Xunta de Galicia poida aplicar medidas correctoras como as que está aplicando nas súas autovías, nas súas autopistas da súa propiedade, e ao mesmo tempo se poida conseguir a condonación de 60 millóns de euros máis intereses. Iso significaría unha rebaixa moi importante da AP53 e é todo o máximo que se pode conquerir. O resto é saber, como lle dixen antes, pedirlle a Donald Trump que a quite, porque ao mellor para facer unha moción, a moción ten conta de todo, pero non vale para nada. Por tanto, non se preocupe, que eu sei que está moi preocupado do meu funcionamento no Senado. Asegurolle que eu traballo mellor que sei. Podo traballar mellor, claro, hai non moito máis listos que a min, eu son normal, eu non son ningún fenómeno, pero tamén os hai máis lentos que a min. Eu asegurolle que, desde que cheguei ali, teño claro que de paso que teño que defender os intereses xerais da provincia de Pontevedra e de Galicia, pois intentarei, na medida das posibilidades, arrimar asco a sardiña. E non se preocupe, que eu si creo nese apeadeiro, aunque vostedes se cachondearon del, cando falamos do apeadeiro do AVE, e dixeron que eses cartos que era moito mellor metelos en temas sociales, demagoxia pura e barata, eu si creo no apeadeiro do AVE, eu si creo na rebaixa da peaxe, pero facendo xestión, non facendo mocións que queden moi bonitas para poder dicir, nos do noso partido pedimos unha rebaixa na peaxe e pedimos indemnizacións desto e desto aquelo. Eso, pois moi ben, vostedes sigan por ese camiño, eu intentarei facelo por outra vía. A pancarta, vas poñer a pancarta outra vez? Non, xusto, non tampouco, nin pancarta, nin a vía da moción. Eu intentarei, se son capaz, intentarei de poñer o meu grauciño de area para que eso se produza, tanto no apeadeiro, que créanme que estou traballando, como na P53, que créanme que estou traballando. Ahora, non é un tema doxe para mañán, e polo menos, olle, deixeme vostede a posibilidade de disfrutar do meu traballo dunha legislatura e pídame contas ao final. Non me pida contas cando estamos empezando unha legislatura con goberno, con moitas complicacións. Sí, a segunda, por culpa do seu jefe de filas que salía outro día moi guapo, cos dous se parecen moito, vostede é máis o... Parecíanse moito, Besteiro, vostede, a verdade é que Besteiro, vostede e Pedro Sánchez tiñan unha imaxe moi parecida.
hasta físicamente son parecidos, que manda truco, manda truco, era unha casualidade. Entón, bueno, ao mellor, se gana, xo dan arreglado. Xo dan arreglado vostede por sabía. Se gana, xo dan arreglado por sabía. Entendo que rematou. Votamos a favor. Entendo que rematou. Moi ben. Señor Cruz, quere decir algo? Moi ben. Votos a favor desta moción, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 12. Moción do Grupo de Goberno para o control e erradicación de especies invasoras nas áreas da Rede Natura 2000 do Concello da Lim, nomeadamente a acacia de albata, entre paréntesis, mimosa. Ben, traemos aquí esta moción. Eu sei que cando o Partido Popular ve que lle pedimos a moción á Xunta, o Goberno do Estado pensa que lle queremos meter un dedo no ollo. Non, isto é simplemente porque na Xunta de Galicia están levando a cabo un plan e sabemos que os concellos que máis sensibilidade mostren para este tipo de cuestións máis axuda van recibir ou máis destino de fondos van dedicar na Xunta para isto. Sobre todo cando se mostra sensibilidade por estas situacións. E o que pedimos é que en determinadas áreas da nosa rede Natura, sobre todo nas dúas áreas que temos, na área do Candán, que é a máis extensa, e tamén nos sobreares do Arnegos, en que con menos intensidade están aumentando as árbores invasoras, neste caso, pois as mimosas. As mimosas que moita xente tenlle moito cariño as mimosas por esas flores que dan, sobre todo que antes do peche do inverno, que é unha época onde casi non temos flores, ese color alegre que parece que dan as mimosas, ese amarelo, pois é un amarelo perigoso para o noso medio ambiente, son plantas invasoras que o que fan é introducirse nos bosques e pouco a pouco ir rompendo e fragmentando as manchas de arboredo autóctono. Por lo tanto, detectamos precisamente nese finais de inverno, hai un mes ou dous, que no Candán estaban aparecendo demasiadas manchas de acacia de albata, da mimosa, que é unha especie que está prohibida plantar en Galicia, é dicir, hai prohibición de plantar, o que pasa é que é unha especie que ten unha capacidade de moverse, de desplazarse, digamos, genéticamente é moi resistente, e o seu polen e a súa semente é moi, digamos, que ten moita capacidade de serminar, e a súa erradicación é moi complexa, e pouco a pouco pode ir comendo, sobre todo zonas de ribeira, de bosque de ribeira, que o que fai é perder ese bosque de ribeira e toda a riqueza que temos no Alto Deza. Por tanto, a día de hoxe hai polo menos 10 manchas no territorio de Lalín, tamén noutros territorios dos concellos limítrofes, e manchas que se ven que cada ano aumentan. E o que pedimos é que a Xunta de Galicia tome en consideración este problema, porque non hai, digamos, un plan de xestión do Candán, da Rede Natura do Candán, e creemos que debe habelo, nin das outras áreas que temos no noso concello. Esquecíame da Fraga de Catasós, que tamén é monumento natural, está na Rede Natura 2000. Ali sí que, por exemplo, a Xunta de Galicia, hai que dicilo, cando fixo a último saneo da Fraga de Quiroga, que o fixo hai escasamente 10 meses, pois erradicou algunhas das mimosas que ali había, non? E o que queremos é que siga con ese plan e o faga no Candán. E máis, nos poñeremos a disposición da Xunta de Galicia a localización e todos os medios que les necesiten, pero que desde o Concello de Lalín nin temos os medios, porque teñen que ser medios especializados para a erradicación das mimosas, nin temos tampouco os fondos nin a competencia para facelo. Entón, é o que reclamamos a Xunta de Galicia, que teña en consideración, con toda a colaboración do Concello de Lalín, a necesidade de erradicación da mimosa na Serra do Candán e, por certo, a prevención da súa expansión. Sen máis. Partido Popular. Ben, eu entendo que teña unha preocupación moi grande que as mimosas do Candán. É unha moción, sí, por suposto, eu entendo que teña unha preocupación moi grande que as mimosas do Candán. Obviamente, eu sei que a Xunta está intentando precisamente, dentro das súas posibilidades, que non invada máis do que ahora mesmo ten xa as mimosas, independentemente de que sexan bonitas como vostede dixo, e que eu recoñezo que é unha flor agradecida de final do inverno e que ten por parte de algúns veciños moita consideración, pero mire, eu creo que isto a min pareceme ben que traigan unha moción aquí, pero eu creo que unha simple carta do concelleiro delegado de Medio Ambiente á Xunta de Galicia
valdría perfectamente igual e iba a ter o mesmo efecto. E vostede sabe que é así. Que vostedes, en vez de facer outro tipo de xestión, queren facer este tipo de xestión, perfecto, bueno, pois insten, acudimos agora a esta moción, despois virá outra algo parecida, despois fagan demagoxia co tema de medio ambiente, queiranse erixir en grandes defensores a ultranza do medio ambiente, acusen veladamente o goberno anterior de botar no xardín glisofato cando eu creo que foi o ano que máis glisofato se botaron nos parques de Lalín foi este ano. Eu simplemente lle pido a quen corresponda, bueno, de medio ambiente a vostede, vostede do medio ambiente non, do medio ambiente é Celia. Eu que se lles pido é que cando alguén por error pois puxo que non se utilizaban os glisofatos, tuveron que envainala ao día seguinte a dicir que non. Pois mire, pregúntelle aos que traballan, diño sin problema ningún ali, pregúntelle se botaron glisofatos ou non botaron glisofatos no ano deste ano nos xardíns de Lalín. Por lo tanto, mire, unha cousa é predicar e outra dar trigo. Vostedes que eran as mimosas, tamén lle vamos dar o apoio exactamente igual. Mire, estas mocións demagóxicas van ter o noso apoio xa sin debatilas. Por lo tanto, que non queren que haxa mimosas no Candán, perfecto, non se preocupe, presenten a moción, que nos damos de pa diante, sin problema ningún. Ahora, non lle boten tanto rostro. É dicir, fagan o que estea na súa competencia, fagan o polo menos, porque o que non poden dicir é que agora pois os xardíns de Lalín están moi ben cuidados e moi ben tratados cando é mentira, porque están máis ou menos como antes, se non están peor, e utilizanse glisofatos igual que se utilizaban antes, ou máis. Creo que este ano foi o ano que máis se utilizaron. Celia, pregúntalle aos que dan o tratamento, só te digo eso. Pregúntoche... selectivos, herbicidas selectivos. Xa. Pero, mire, a ver, mire. Todo elevado de glisofato, porque sin o glisofato, ainda que sea unha cantidad mínima moi reducido, hai que botarlo. Eso se explicou. En os sitios onde corra peligrosidade, as ervas corren as máquinas. Hombre, claro, pero, a ver, non nos queiran facer a nos parvos, cando... Ben, eu que lles digo, queren a moción das sobreiras, dos sobreiras non, do tal. Fagan outra para plantar sobreiras, ali non se darán, verdad? Pero ali as sobreiras non se dan, que ten moita altitude. Pero fagan, non se preocupe, vostedes fagan as mocións que queiran, está a Xunta de Galicia. A sobreira tamén sería un invasor. Eu pediríalles que, xa que traen 3 mocións a este pleno, unha para decir máis do mismo sobre a P53, outra polas mimosas de Candán, home, e a seguinte, máis ou menos parecida, pois eu que lles pido é a responsabilidade e na parte que lles toca, en vez de estar a outras instancias, é dicir, aquilo de ver a viga no ollo, perdón, ver o lixo no ollo alleo e non ver a viga no dun, aquí dáse con bastante frecuencia. Dedíquense a xestionar a parte que lle toca ao Concello e o resto que a Xunta, sí, e interactúen con ela, que é responsable, pero mire, é lle predicarlle outra da trigo. Está moi ben instar aos demais, como decía meu abuelo, levántense e vayan, eso queda moi ben, pero ten que levantarse tamén un. Por lo tanto, instar a outras administracións está moi ben, fagan a parte que lles toca a vostedes. As mocións, si, unha cousa, as mocións que teñen interés son media hora e as que non teñen interés 25 minutos. Veña, vamos. Eu creo que a nosa competencia, na medida posible, estamos facendo. Vostede pode ir, a parte de Pontiñas, das escaleiras, onde había ali bambú para 10 osos panda, e agora non o hai. Vale, onde había erva da pampa para 100 argentinas e agora non os hai. Vale, é dicir que nos tramos que toca tratamos de erradicar as árbores invasoras ou as especies invasoras. Por tanto, pedimos que nas zonas onde non temos competencia o faga a Xunta de Galicia. E pouco a pouco iremos sacando das áreas que temos competencia. Eu voulle dar a palabra, non se preocupe. Deixe rematar a Nicolás. Non, remato a intervención porque é certo. Adiante, señor Cruz. Pois mira, o meu argumento é tan sencillo como si en todo o que che compete está eliminado, elimina tamén en Vilatuxe, na praia fluvial. Elimina simplemente as espiñas da acacia, desa outra acacia que tamén é invasora. E imos dar un paseo cando queiras polo paseo Pontiñas, home, pero por Dios, que estades defendendo o que non ten defensa. Bueno,
como estás tamén informado, e non lembras, evidentemente, que como estaba o Pontiñas cheo de especies invasoras, claro que as hai porque volven a nacer, e a erva da pampa volverá a nacer, porque aparte hai nas fincas privadas nas que o Concello non pode entrar, vale? Pero na parte que compete o Concello, aparte, vaise ver ainda máis no segundo semestre do ano as accións que vimos facer. Pero simplemente, eu non teño nada máis que decir, pero simplemente que nas nosas competencias estamos tratando de facelo, e ben se notou no Pontiñas, que podía haber ali os panda, como lle digo, podían estar ali os panda ben alimentadiños unha boa temporada. Traigos pa aquí. Porque son especies invasoras. Tamén son invasores, son invasores. Non, están en perigo de extinción, traigos. Pero son invasores. O que sí que hai é visos, que hai poñerles aulas. Aquí son invasores, aquí todo o mundo é invasor. Desde que chegou a... Mira, estos Bueno, moitas americanos gracias. son os máis Eu creo invasores do que vamos a proceder a... Juan, algo máis, sí. A boa vontade que teñades é cousa vosa. E o traballo, analizalos está ao 75 ou 80% igual. Eu quero facer unha proposta en positivo, é dicir, pois mira, a playa de Vilatuxe, por exemplo, que aquí poderíase debatir de moitas cousas, porque é unha moción que non hai ningún informe de zona. Bueno, o de Mimosas, eu creo que isto é xa cariñosamente, é dicir, cando isto se extrapole á prensa, eu creo que no rural se van reír, porque van decir, pero como se vai controlar unha mimosa? É difícil, bueno, hai que intentalo, bien, pero primeiro facede un traballo serio, non? Un traballo de informe, de zona cafeta, de tipo de propiedade, o control, é que claro, neste sentido... A xestión da Rede Natura da Xunta de Galicia, Juan. Bueno, pero haberá outras zonas, haberá que facer xuntanzas cos veciños, é moi cómodo vir aquí, é dicir, non concienciar a nadie, non decir nada, porque hai propiedades privadas, e que logo, si queremos no Candán, por que non queremos en Carballeda? Si queremos... É que é absurdo. Por certo, en Carballeda hai vendelas, Mira, eu vou a votar a favor. Os dous marxes da carretera está así. Nico, vou a votar a favor. Procede algo, e creo que é urxente, e realmente, se non o vedes, pois... Eu creo que está de cegos, en Vilatuxe, o tema da acacia esta, cas espiñas, eu creo que é perigoso, creo que é moi perigoso. Facede vos a moción, eu apoio, metede un plan para limpiar... Todas as acacias teñen espiñas, vale, chamamos acacias por eso. Pero hai un tipo dela que ten moito, unha espiña moito pronunciada, que teño que mirar a documentación, pero, home, por Dios, metede unha moción con os cartos dade a empresa que queirades como vos facedes, pero facede as cousas con sentido, porque eu creo que é prioritario un sitio onde van moitos nenos, un sitio onde se está a xente descalza normalmente, porque están facendo deporte, están xogando con balós, eu creo que é prioritario que ir ao Candán, bueno, home, mira que non vai ser difícil, a ver onde van os 5 millóns eses do Candán tamén, porque enches só a boca falando de macro promesas que, home, sede un pouco sensatos e intentad arranxar o da playa de Vilatuxe, votamos todos a favor e punto. Ainda non tes metido esos 5 millóns no Candán? Nunca falamos. No, pero hai unha cousa que... Bueno, procedemos, perdón, porque a Xunta da playa de Vilatuxe non lle van recordar. Señor Crespo, respete esta presidencia, por favor. Procedemos á votación, de acordo? Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Lara. Punto número 13. Expediente 938/2017, moción do Grupo de Goberno para retirar o título de fillo adoptivo de Lalín a Francisco Franco. Lara, adiante. Bo día. Antes de facer referencia á moción, xa vou destacar que non vou entrar en ningún tipo de debate ridículo, nin oligofrénico, como poden ver nas comisións informativas. É dicir, Francisco Franco é fillo adoptivo do Concello de Lalín dende o ano 37, punto. Dende o momento no que sabemos que un ditador, como pode ser Francisco Franco, é fillo adoptivo do Concello de Lalín, o máis lóxico e democrático é retirar este título. Co cal, nós presentamos aquí esta moción para retirar o título de fillo adoptivo. Obviamente, se hai outro tipo de personaxes vinculados ao franquismo tamén se van retirar. Supoño que o mellor pensades en Ramón Encinas, non sei, para poder retirar o título, pódese valorar, obtivo unha folla de carballo de ouro, e máis é fillo adoptivo igual que Francisco Franco, e punto. E ademais, non somente
o feito de ser fillo adotivo Francisco Franco é motivo de retirada deste título nunca demais, aprobamos unha moción en xullo do ano pasado no que nos comprometemos todo o pleno a retirar todo tipo de simboloxías ou títulos ou que queirades chamar a xente que está relacionado co franquismo. E nada máis, é dicir, Francisco Franco é fillo adotivo, consideramos necesario e consideramos lexítimo e consideramos democrático eliminar este título porque ao final é fillo adotivo do Concello de Lalín e nós como goberno creo que temos ese compromiso bastante claro e nada máis, e non vou entrar en ningún tipo de debate. Partido Popular, se queren. Se non vai entrar en ningún tipo de debate, poderíame aclarar que é iso do Carballo de Ouro, porque quen lle demos o Carballo de Ouro? Folla de Carballo de Ouro. Pero a quen sido? De Franco? Un gobernador civil de Pontevedra nos anos 70. Tamén está nas actas, que hai que revisar. Esa será a próxima moción que nos traigan, non? Isto hai que presentarlo en pleno. E que a min pareceme moi ben que critiquen o feito de que nós como goberno presentamos mocións que non teñen moito sentido. Agora ben, é dicir, no momento no que sabemos que Francisco Franco é fillo adotivo, o máis normal é eliminar este título. Se a vostedes non lles parece normal, a mí pareceme estupendo, pero o goberno de Lalín non nos parece lóxico que Francisco Franco sexa fixo fillo adotivo de Lalín. E punto, é dicir, isto ten que ir a pleno para poder ser retirado. Fin, non hai máis discusión ni máis debate, por iso non quero entrar en debate, por iso. Debate, vostede claro que non lle interesa a coaxa, porque ter debate é que eu pareceme moi ben que gasten enerxías desde o seu partido nesta materia, pareceme moi ben, respeto, xa lle dixen as comisións que imos votar a favor. Non falta que dentro da súa brillante xestión, por exemplo, non faga nada na Feira do Libro, o sea, a Feira do Libro non, o Día do Libro, o único concello de primeira categoría que fixo 0 actos en Galicia. E creo que en España... Isto non ten moito que ver con moción, perdón. Perdón. Non, ten que ver, eu recomendo, lle fago unha recomendación. Mire, a moción de que Franco é fillo adotivo, eu segurolle que non sabía, non había nacido, polo tanto, nós xa lle dixen que imos votar a favor, ese que lle deron a folla de Carballo nos anos 70 se atraen, tamén lle imos votar a favor de retirarlla, habrá que ir a buscar a la familia, por se o señor morreu, o mellor ainda quedou por ali a folla, porque a folla de Carballo era un aparato que costaba cartos nunha xollería, entón, fágano que tamén lle imos votar a favor, pero aparte de facer eso, fago unha recomendación política, e que faga algo do seu, é dicir, faga algo. O Día do Libro, o único concello de España, de máis de 20.000 habitantes, de España, non de Galicia, de España, que fixo 0 actos foron o concello de Lalín, que vergoña de lle iba a dar, e que está baixo a súa delegación. Entón, queime enerxías en Franco, que pareceme moi ben, pero faga algo tamén polos vivos que están agora aquí en Lalín e que non teñen culpa de que vostede dedique os seus esforzos e traballos desta casa a dedicarse a investigar da vida de Franco, que me parece moi ben que o faga tamén, pero a maiores que non deixe o do día, porque é unha vergoña que o fin de semana pasado houbo actos hasta en Silleda, en Cruces, eu creo que no Deza, creo que hasta foi, eu creo que salvo Dozón e Lalín, foron os únicos que non houbo ningún acto relacionado co Día do Libro. Eu tamén lle pido, fagolle esa petición, que aparte de dedicarse a eso, tamén se adique unha partiña, ainda que sea mínima, dediquelle a Franco se quero o 70%, pero o 30%, por favor, adiquello tamén a facer algo nesta delegación que vostede ten en representación do Concello de Lalín. Queres dicir algo máis? Vamos a ver. Perdón. Juan Cruz. Perdón, Juan. Juan Cruz, adiante, se queres. Lara, adiante, Lara. O Día do Libro. Lara, eu creo que... Non, é que, vamos a ver, a min, xa, para empezar, o de dedicar días a determinadas cousas pareceme absurdo no sentido de que o Día do Libro... Un momento. Ai, por favor, é que terá que ver unha cousa con outra, de verdade. O cocido gay. José Crespo, do orgullo. Mira, o que está claro é que o Día do Libro, é dicir, as actividades relacionadas co mundo da literatura ou co mundo do libro estánse facendo ao longo de todo o ano, é dicir, o feito de que non se faga xustamente ese domingo non é nin sequera vinculante. Estamos dentro do programa Ler Conta Moito, vanse facer moitísimas actividades, hai un club de lectura feminista, estánse facendo actividades relacionadas co libro case todos os meses, é dicir, a min que xustamente o domingo 23 de abril non se fixera ningún tipo de
é unha crítica moi absurda, en realidade. É dicir, xusto o día 23, como é o día do libro, hai que facer obligatoriamente unha actividade, porque así está estipulado, porque é o día do libro, e o resto de actividades relacionadas con isto non teñen ningún tipo de importancia. É dicir, hai que facela xusto o 23 de abril, que é o día do libro. E se non se fan o 23 de abril, o resto de actividades relacionadas coa literatura e coa libro non sirven, non valen, non? Lara, date conta que están intentando desviar o tema. O sea, que eu digo como vexas, pero queren decir algo máis? No. Vale, remato eu. Gracias. No, acábame de decir que non. No, con esa, referíndome a ela. No, con esa argumentación, con esa argumentación, Lara, como día que non é importante, como cocido hai no todo ano, o día principal do cocido non fa nada, porque pa qué? Se hai cocido todo ano. Despois de, vamos facer o cocido. O día do libro non fa nada, hai libros todo ano, sí, ó. Vou rematar dicindo que hai un evidente intento de desviar o tema por parte do Partido Popular, que eu respeto, que é política. Como estamos? No, pero escoítame, José Antonio. Perdón, pido silencio, de acordo? Eu respeto o turno. Eu respeto o turno de todo o mundo. A ver, señor Varela, evidentemente van a votar a favor, pero que aos 30 segundos de falar deste tema xa saliron co tema do libro desviando. Por iso me parece que intentan desviar, pero está ben, é hábil eso. No. Bueno, hábil. É a competencia da delegación. Vame permitir agora a min, se son tan amables. Eu tamén entereime, bueno, porque como dixo Lara, a verdade que non tiña nin a máis remota idea de que Franco era fillo adoptivo de Lalín, e pareceme máis que ha caído que un dictador sanguinario, un golpista. Teña esa distinción en Lalín, pois, Manolo, non te revolvas. Que un golpista teña esta distinción en Lalín, a verdade que me sorprendía. Eu creo que estamos todos de acordo en quitalo. Tamén te vou dicir unha cousa, xa que desviaron o tema. Son unha persona que me gusta o mundo da cultura, hai máis xente, pero me gusta o mundo da cultura, estou especialmente contento do traballo da Concelleira de Cultura e das actividades que está facendo mes a mes, semana a semana. Moitísimo. Eu creo que dimos en Lalín un salto sustancial. É a miña modesta opinión, claro, e de máis xente, por certo. Pero tamén lle quero dicir unha cousa, eso que di do traballo e tal, mire, en un minuto, o señor Vilariño, por exemplo, Tomás Vilariño, traballa no seu posto de funcionario e vense todas as tardes aquí hasta as 8 ou 9 da noite. A señora Lara dá as súas clases e vense por aquí todas as tardes. O señor Paco Vilariño traballa na estrada e vense aquí hasta altas horas. A señora Katia Porcino, todos os seus turnos, día, tarde, aquí. A señora Teresa Varela, as 8... No, déixeme. A señora, déixeme rematar. E respeten... A ver, un momento, alcalde, un momento. Alcalde, ¿puedo intervenir? ¿Puedo intervenir, alcalde? Alcalde, ¿puedo intervenir? Moitas gracias. A señora Teresa Varela está aquí ás 8 da mañán, a 1:30 e todas as tardes. O señor... Eu non estou descartando que nada de vostedes, estou falando do meu goberno. Señora, non se altere, pois estou falando do meu goberno. E van a respetar o turno porque eu non lle estou faltando o respeto a vostedes, estou falando do meu goberno. O señor Hermida muxe as vacas todos os días en Sila e ven aquí todas as tardes. E a señora Celia, que é xubilada, vense a traballar aquí todo o día. Quero dicir, bueno, quero dicir que o nivel de traballo... Señor Varela, respete a esta alcaldía, que eu estou respetando todos termos. Vostedes, perdón, traballarán o que queiran, eu estou falando, señor Varela, chámolle a orden, por primeira vez. Estou falando do meu goberno e falarei, este alcalde falará do que lle dé a gana, porque non estou falando nada en contra de vostedes. Señor Varela, pero que non quero votar, hombre, xa sabe, que lle molesta? Pero cando lle dé a palabra, Pero cando lle dé a palabra, e respéteme porque eu creo que non se interrumpín en todo o pleno. Estou dicindo que este goberno ten un alto nivel de traballo. E José Antonio, eu non dubido de vos cando non sei por que saltades. Espera, aínda non rematei. Aínda non rematei. Como quere que yo diga? In this moment. No finish, ao que lle vou decir, no, o que lle estou dicindo, vexo que lles molesta moito isto, é curioso, o que lle estou dicindo que este goberno, están traballando moitísimo, e digo polo que din que a señora concelleira de Cultura que non fai nunha feira do libro, e eu non descarto, e sorpréndeme que salten así o traballo de todos vostedes, eu nunca falei do traballo de todos vostedes, por que saltan así? Estou dicindo que vostedes metéronse coa concelleira,
que non fai unha feira do libro, do que estou dicindo que ten este goberno un alto nivel de traballo. Eu non estou dicindo que nada de vostedes de que non traballen, eu non sei os seus traballos, non o sei. E, polo tanto, eu respeto os seus traballos. Entón, o que me sorprende é que salten así. Sorprende bastante. A ver, alcalde, podo falar? Por algo será. E entón, perdón. Ai, de verdad, que teño que ter unha paciencia, de verdade. Dios mío, que paciencia teño que ter. É verdad, exaltan a mínima cando estou falando deles. Eu non dixen nada de vostedes, nada. Nada de vostedes. Ora, se saltan, faganso mirar. Porque isto, sí, porque dixen, xa que desviaron o tema, viches a introducción? Varela, eu non estou... Co propósito de emenda, é dicir os pecados do confesor e facer a penitencia. Podo falar, señor alcalde, podo falar? Vamos, sí. Eu considero que eso... Un momento. E como saltan a mínima con eso, Dios mío, que eu non iba nada contra vostedes, é de verdad, que non iba nada contra vostedes. Pero bueno, é curioso. Vamos a ver, a corporación sabe que eu tiven que facer un informe en relación coa expulsión dun concelleiro. Aquí estáse tratando continuamente temas que son alleos a este punto do orden de día. Logo, hai moitos puntos. No punto de rogos e preguntas, pódense falar, pódense pedir, pódense preguntar, pódense presentar mociones oralmente, pódense facer de todo. Pero hai que ceñirse, porque senón eu teño que facer un informe que vou poñer. Ese detalliño no informe viñame moi ben. Que vou poñer un informe. Ese informe o que di, señor concelleiro, que non houbo ningunha irregularidade, gracias a Dios, na súa expulsión e que foi máis mes que merecida. Non é un, son 3 informes. Ao que vou, procedemos á votación para quitar o nomeamento de Francisco Franco Bahamonde, asesino golpista, como fillo predilecto do Concello de Lalín. Votos a favor? Unanimidade. Seguinte punto. Dios mío. Punto número 14. Comparecencia do señor alcalde que xa foi aprobada na sesión celebrada polo Pleno o día 31 de marzo deste ano. Ten a palabra o Partido Popular. Señor secretario, non sei como é a cousa, se aprobou unha comparecencia do alcalde, as comparecencias, que eu sepa, eu estou equivocado, regulanse, están perfectamente reguladas. O comparecente ten que dar unha explicación sobre o que pideu o Grupo Popular neste caso, e logo o Grupo Popular é o que fai a interrogatorio, que é o que manda a normativa. Vamos, se cambia a normativa... Perfecto. Unha explicación breve. Vale, unha explicación breve. Evidentemente, vostedes piden esta comparecencia polo que vin, porque afecta a varias concellerías, a ningún tema da miña competencia, pero ainda así non... Quero dicir que non vou facer ningún tipo de exposición sobre este tema, porque a verdade é que non teño demasiado coñecemento, é certo, porque non é da miña competencia, insisto, nin andiven eu con estes temas. Iso sí, teño aquí unha serie de datos que o mellor poden contestar algunhas preguntas concretas de vostedes. É o que lles podo decir. Por eso digo que precen as preguntas, porque unhas poderían as contestar e outras non, porque seguramente non as coñeza. E se durante esta comparecencia podemos desviar algún concelleiro en concreto para que conteste e saber o tema, pois abrir esa posibilidade, porque entendo que aquí o que se quere saber é a realidade das cousas, non? Ainda que se intente facer un patético intento de desgaste político, claro, que tamén é lexítimo. Entón, é o que teño que decir a este respecto, non? E contestar as súas preguntas con moito gusto, claro, evidentemente. Bueno, bons días a todos. Vou facer referencia a que empezamos a pedirlle documentación alá polo 29 de decembro. Despois de 5 peticións registradas, de 5 peticións de autorización e de que o Pleno lle dixera ao Goberno que tiña que entregar a documentación, ainda seguimos agardando que nos entreguen a relación de pistas nas que empregaron o fresao da Rolda Leste. Non sei cal vai ser a súa postura e cal é o motivo de que non nos entreguen esa documentación, porque no último pleno acordouse de que nos iban a pasar a relación das pistas nas que se había empleado e a día de hoxe siguen sin cumplir o que quedaron no pleno. Xa saben onde votaron o fresado?
Saben onde votaron os fresados. Sí. Ou é que o señor Medela non toma nota onde votou? Porque a día de hoxe seguimos sin ter a relación das pistas de onde se votou. Señor Rodríguez, vostede estáme preguntando se sabemos xa, eu teño aquí os datos, se quere procedo a decirllos. No, pero esa relación tiña que estar xa que nos deron para ver esa documentación. E non estaba esa documentación. Quere que llas diga ou non? Pregunto. Non, xa me dará despois, sí. Xa me dará despois, se fai favor. Perfecto. O sea, aquí non as quere saber. Digolle, porque llas podo adiantar xa, as teño aquí. Sí, bueno, eu... Si ou non? Quere sabelas ou non as quere saber? Sí, quero sabelas. Procedo. Ordenadas por diferentes concelleiros, unha no lugar da Veiga, outra en Moneixas, outra no lugar de Porto en Botos e outra no cementerio de Vilatuxe. Son os datos que me pasan. Son os datos que me pasan. Non sabemos de algunhas máis, pero, bueno, se non nos quere dar a documentación... Son os datos que me pasan. Bueno, pois eu creo que o está engañando, entón, a usted tamén, Non creo. Non o creo. Se sabe de algunha máis, díganola, por favor, para contrastar se é certo ou non. Xa lle direi por escrito, xa lle direi. Perfecto. E xa miraremos a ver onde se votou, ou se é público ou privado, ou como é a cousa, vale? Perfecto. Eu creo que, ante a negativa que tuveron de decirnos onde estaban a votalo, eu creo que nos debían facilitar o listado completo. E, se non, pois, teremos que recurrir a outras instancias para que non o digan. Eu insisto, a Veiga, Moneixas, Botos, Porto, Botos, Cementerio de Vilatuxe, son os datos que me pasan. Eu creo que debe non engañar a vostede, pero, bueno. Mire, van ir incumplindo a normativa de medio ambiente aprobada aquí, que nós lle dixemos que non iban a cumplir. Van a seguir incumplindo. Eu, a súa pregunta, teño que entender, teño que respostarlle que este goberno ten toda a intención de cumplir a normativa de medio ambiente, claro, evidentemente. Pois eu creo que non a están cumplindo, señor alcalde. Está ben. Con que cara... A lei que é de 2008, dime a concelleira. Non, eu digo a ordenanza que aprobaron vostedes aquí. Eu digolle que a súa... A ordenanza que vostedes aprobaron aquí están incumplindo. Eu sei, señor Rodríguez, eu sei que non quere que dé respostas. Eu intento, de verdade, todo o que me pregunta vou intentar respostar ao que saiba, evidentemente. Xa lle digo que vostedes tiveron a posibilidade de que comparecesen concelleiros que levaron este tema e que seguramente tiñan máis datos para contestarlle directamente. Vostede que era do alcalde, o alcalde encantado de comparecer, pero sei o que sei e o que non sei. Mire que a min me molesta recoñecer que algo non o sei. Moléstame, pero contestarelle a súa pregunta de se temos intención de seguir coa ordenanza, a resposta é sí. A cumplila, a resposta é sí. Pode afirmar que se cumple a ordenanza que aprobaron vostedes? A mí, según me trasladan os concelleiros, sí. Según me trasladan os concelleiros, competentes no tema, de acordo? Vale. Sabendo que non a cumplen, porque si sabemos que non a cumplen, a pesar de que di usted está mentindo, con que cara lle poden decir a un veciño que non vote por IN? Ou que leve os residuos ao punto limpio? Ou que recicle? Dígame, con que cara lle poden, sabendo que non están a cumplir a normativa, a ordenanza que ustedes aprobaron? Ben, vostede di que non se cumple, a min os concelleiros competentes na materia dinme que sí. É o que lle podo contar, de acordo? Polo tanto, a circunstancia cambiante... Escoite, deixeme respostar tamén. A circunstancia cambiante que vostede pon encima da mesa, polo que a mí me traslada, non se corresponde coa realidade. Miren, vostede conoce a normativa sobre residuos de firma municipal e máis autonómica? Non, en absoluto, demais. Non a coñezo. Sabe o que di a ordenanza que vostedes aprobaron e que nós lle dixemos que non ian cumprir? Eu non. Vou dicir o que di. Os residuos de construción e demolición deben ser entregados a un xestor, salvo no caso de material inerte procedente de pequenas obras domésticas, que poderá entregarse no punto limpio a gas ou residuos de amianto e asbesto que serán xestionados. Vostede que cumpriron, sigolle insistindo, vostede cree que cumpriron a súa propia ordenanza? Voulle contar, eu sei que, eu creo que está un momento
sabe o que é a Madalena de Marcel Proust. Este tema de vostede ten percepcións sensoriais que lle lembran a cousas do pasado, seguramente porque vostede facía este tipo de cousas, non? Evidentemente. A min o que me traslada a Concelleira de Medio Ambiente é que a empresa é xestora de residuos e que levou as cantidades máis contaminantes para misturar con outros reutilizables en estradas, é dicir, para conformar novo produto. Isto que me pasa a Concelleira de Medio Ambiente. Eu creo que esas toneladas que había aí, toneladas inxentes dela, dese material que sacaron de aí, que tiña pola parte de abaixo chegaba hasta o segundo piso dun edificio, creo que deixa bastante ás claras que ustedes non cumpriron nin a ordenanza nin a normativa da Xunta. Pero, en fin, o informe emitido polos técnicos de medio ambiente, polos técnicos municipales, perdón, de medio ambiente, tamén di que a utilización de materiais e residuos de actividade de construcción poderán se utilizar como operación de valorización cumprindo os seguintes requisitos. Cunha declaración da Xunta de Galicia autorizando. Tiveron esa autorización? Si tiveron a autorización da Consellería? Estou preguntando, porque lle quero contestar, me decías que a empresa é xestora de residuos. A empresa... Acabo de decirlo antes, por eso. Xa é xestora de residuos a propia empresa. Por que non se nos enseñou entonces esa autorización? Hai un director de obra que supoño que se tendría que presentar toda esta documentación. Nós pedimos esa documentación e non se nos facilitou. Por que non se nos facilitou no seu día? Por que desde o 29 de noviembre temos que, hasta día de hoxe, non se nos facilitou a documentación? Non lle podo contestar porque eu non o sei, sinceramente. É que este é o problema de preguntarme a min deste tema, porque eu non teño nin máis remota idea. Ademais, de verdade, que non o sei. E como non o sei, gustaríame contestarlle, pero entón, por que non nos dan a documentación cando a pedimos, cando a solicitamos? E se nos autoriza por 5 veces a darnos a documentación? Oiga, pregúntalle ao director de obra. Eu non o sei. Pero como director de obra? Pero quen son os responsables de darnos a documentación? Son ustedes ou quen son? Quero decir que isto tiña que pasar ao director de obra. A min, eu non o teño. E, insisto, señor Rodríguez, podo lle decir en varios idiomas, hasta en 4. Eu non son competente en esta materia e cóstame respostarlle algo que non sei. Non é que non queira, é que non sei. E mire, xa me vai coñecendo un pouco. E a min recoñecer que algo non o sei, revéntame bastante. Pero usted será o responsable directo de que a nós se nos facilite a documentación. Ou non será o responsable? Aquí hai concelleiros... Non, eu non teño ningún tipo de problema que lle... Usted é quen autoriza a ver a documentación. E será usted quen terá que velar porque nos dé esa documentación. Pero non lle neguei ningún tipo de acceso a ninguna información. A día de hoxe ainda non temos documentación... Porque non teño ningún problema a ese respecto, de acordo? Veña, máis cousas. Bueno, sí que lles quero dar un dato que eu creo que lle vai a ser interesante. A ver, de análisis que encargamos á empresa Indrops Laboratorio, que pon que según os análisis realizados se deduce que non hai materiais bituminosos procedentes de la hulla, bajos contenidos en pHs e ausencia de BETEX. Creo que, según me trasladan, importante para ver que, digamos, que esta actuación non tivo ningún tipo de risco. É o que me trasladan, aquí en este informe. Sí, mire, que fecha ten ese informe? 30 de 3 de 2017. Non, perdone. 30 de 3 de 2017. Usted non sabe ler, entón. O resultado, será o resultado. Iso foi cando entrou no laboratorio. O sea, cousa curiosa. A ver, escoite, vamos a ver. Recepción en laboratorio, 30 de 3 de 17. Inicio del análisis, 30 de 3 de 17. Insisto, e finalización... Perdón, podo yo decir tamén en 4 idiomas. Sí, non, xa sei que idiomas sabe moito, pero mire, siga lendo, porque finalización de análisis pon 12. 12 do 4 de 2017, pon aquí. Eu traslado yo que me... Claro. Sí. E que? Finalización do análisis, o 12 do 4, miércoles santo, non? Non sei. E cando votaron eso... O sea, cando arranxaron as pistas? Eu non teño datas aquí, As datas non as teño.
É que, insisto, Pero, por que non lle preguntan directamente aos concelleros, que o mellor lle poden decir? Porque eu non o sei, señor Rodríguez. no, pero usted non pode escudarse porque lle convén en un informe e despois resulta que cando é a relación de pistas... Pódome escudar en dúas cousas. Primeiro, que lles advertín que este alcalde, primeiro, non ten competencia na materia, punto 1. Punto 2, que non sei da materia. Punto 3, que teño aquí informes que lles estou trasladando en función do que me preguntan. Isto creo que é evidente. E punto 4, que non teño pensado inventarme nada que non saiba, entre outras cousas, para meter a pata. Claro. Hombre, a pata a alguén, porque si distribuíron os... Xa lle digo que se alguén meteu a pata, este alcalde non foi, que non é competente na materia. Se distribuíron 50 veces. Se distribuíron eso sin a autorización da Consellería, se distribuíron eso sin ter o análisis, algunha cousa fixaron mal, alcalde. Eu non lle digo que non, pero digo que eu non o sei. De acordo? Máis preguntas. O que di ese informe, sabe o que di? Que son ustedes uns irresponsables. Ese é o que di o informe. En que parte? Procederon a... Estou non lendo isto, non o pon aquí. Escoite. Procederon a distribuir un produto sin ton ni son, sin o análisis que tiñan que facer reglamentariamente. E sin a autorización da Xunta. Celia, eso é certo, non? Pregunto. Mire. A ver, espere, vai a contestar a se non lle importa, porque a verdad... A comparecencia é súa, pero... Non, xa, hombre, pero que quererá saber a verdad, non, digo eu, claro. Bueno, si quere eu lle aclaro por que se fixo este análisis. Vamos a ver, a empresa... Mire, o análisis fixo porque nós insistimos en que non debían botar ese material sin analítica ninguna. Vale? Vamos a ver, a nós nos constaba, porque hai un director de obra, e que a empresa fixo recollida dese material, pero dadas as dúbidas que vostedes planteaban, o que fixemos, esa sí que foi orden desta concelleira, foi os restos que estaban acumulados que se analizaran, porque estaban poñendo tantas dúdas a ver se había alquitranes. A mostra que se mandou, sellada e firmada por técnicos desta casa... Cando se mandou? Claro, se mandou fai 2 meses. Despois de estar espartido o material do rural. Pero nós, cando se repartía polas pistas ou cando os compañeiros decidiron que se repartían, estábamos que eran reutilizables todos esos restos, porque así nos los facían constar. Como había dúbidas... Pero tiñan algunha analítica para decir eso? Vamos a ver, se a empresa que é xestora de residuos recolle a parte e a leva a planta para reutilizar e o que queda se pode botar como se fixo toda a vida porque é un material que sí, o que está debaixo, como dice usted, hasta 2 pisos é totalmente reutilizable. Hasta 2 pisos. Pero o que lle digo, pero dadas as dúbidas do que estaba acumulado se mandou a analizar e aí sí se nos confirmou que efectivamente esas mostras non tiñan nada de alquitrán e como non tiñan alquitrán poden ser, non teñen betúns ni nada, poden ser reutilizables. Pero eso desde cando saben? Vamos a ver, é por poñer, porque non queríamos poñer en dúbida o que nos decía o director de obras nin a empresa, pero dado a súa existencia, dixemos, vamos buscar unha analítica para ver esos residuos. Eso foi, pero desde o primer momento eu non cuestiono. Mire, os técnicos desta casa, igual que os funcionarios e todas as empresas que veñen a traballar co Concello de Lalín, agora e antes, porque non é isto de agora, é de antes tamén, saben que teñen que cumplir a lei. Unha lei que se puso en marcha no 2008 e desde 2009, e vostedes cumplían a lei igual que nós. Nós non tiñamos aprobado unha ordenanza de medio ambiente. A ordenanza de medio ambiente aprobaron a vostedes. E xa dixemos que non a iban a cumplir. Xa yo dixemos. Mira, vouche explicar... Tiñamos a ordenanza. Perdón, a ordenanza... Mire, nós tiñamos a ordenanza. Mire... Ustedes aprobaron a ordenanza. E xa dixemos que non iban cumplila. Pero a ordenanza colle estrictamente, porque todas as ordenanzas municipales están por debaixo da lei da Xunta. E a ordenanza tuvo que meter, quixera ou non,
ordenanza ou sin ordenanza. Esa lei hai que cumplila. Celia, aquí o que me di algún técnico municipal é que eses análises, leo literalmente, están guardados ao lado xusto dos que facían vostedes. Non lle boten a culpa aos técnicos. No, Ustedes son... Mire, usted está desviando... Señor Rodríguez, escoite, eu non lle boto a culpa a ningún técnico. Usted está... Dígolle que me está transmitindo en este momento un técnico que eses análisis deben estar, con risas, guardados xusto ao lado de onde os guardaban vostedes. É o que me traslada. Ustedes aprobaron unha normativa unha ordenanza de medio ambiente que dixemos que non iban a cumplir. Que lle dixemos que non iban a cumplir. Pero entonces... ¿por que non se nos aportou a documentación? Si ustedes cumplían todo, como non se nos aportou esa documentación e tuvemos que pedirla hasta 5 veces? E seguimos sin ter a relación das pistas. A día de onte, tuvemos que esperar a onte, despois de 5 meses, intentando reclamar. Unha vez faltaba unha, outra vez faltaba outra, pero tómannos o pelo. E non lle botan a culpa aos técnicos. Os técnicos fan o que ustedes lle din tamén. Fan os proxectos e fan o que lles din que se incorpore. A ordenanza aprobaron a vostede. E os responsables son vostedes, ou diría os irresponsables, que foi os que fixeron a alloada. Hai máis preguntas? Pregúntolle... Sí, teño máis preguntas, sí. Vemos que agora empezan a poñer algunhas medidas encaminhadas a que se cumpla o que aprobaron no seu día. Entroulles a mala conciencia. Entroulles a mala conciencia agora. Máis preguntas? Non me vai contestar. No, sí, sei que me intenta provocar, pero é que... Provocar. Vostede máis eu xogamos en ligas diferentes, non se preocupe. Sí, bastante diferentes, sí. O sea que non vou entrar na provocación, ni en falo da súa familia, vostede da miña sí, etcétera, etcétera. No, estése tranquilo. Eu creo que, mire, cando usted intenta embarrar o campo, sempre fala da súa familia. Sí, no, que fala sempre fala da súa familia. O que fala é vostede en redes sociais, que eu a súa nin a coñezo. Mete a familia polo medio... Pero non se preocupe, que xa lle chegará, non se preocupe. Eu xe lle pedín disculpas unha vez que falei da súa familia. A semana pasada tamén, outra vez? Non, perdone. Disculpe que eu da súa familia non volvín a falar desde aquel tema, vale? Se yo demostro marcha para casa. Escoite, non meta a súa familia de por medio, que meta a súa familia é vostede. Sei que está no... Mire. Perdón, falando eu, que dirixo este pleno de momento. Estou a dicir que vostede está na permanente provocación e dígolle que xogamos en ligas diferentes. Entón pode seguir dicindo o que queira. Veña, pregunte. Mire, ten previsto o goberno facer... Que ten previsto o goberno facer cos residuos de construcción e demolición? Celia. Mire, das súas palabras non me queixo, pero cando nós lle dixemos
que facía co material este que estaban sacando, usted mandounos copia non. Tuvemos que transcribilo personalmente. No polígono de material limpio, dunha empresa, uns vales dunha empresa de material limpio, cando nós preguntamos polo material que se había sacado da Rolda Leste, vale? E, sin embargo, usted desviounos con uns albaranes de... por non contar... Pero recoñece que a ordenanza que se saltaron, verdad? Hasta hai pouco. As ordenanzas, desde que se aproban hasta que se ponen en marcha, hai un tempo. No, isto foi... Tamén hai que sancionar a xente con o cartón fora de os sitios, fora das horas, tal. Estamos dando un tempo de moratoria para non estar sancionando a todos os vecinos. Ahora, as empresas, que son grandes empresas, que saben o que teñen que facer, teñen que cumplir a lei. Non me cabe, a mí, se non ten que me dice que cumpla a lei, a mí me vale, e ao señor alcalde le vale. Pero usted igual lle ten que dicir ás empresas que ten unha ordenanza aprobada polo Concello de Lalín, ou non? Non pode vir ninguna empresa a este Concello e non saber que hai unha ordenanza aprobada. Pero tampouco pode vir ninguna empresa a este Concello e non saber que hai unha lei de xestión de residuos da Xunta e do Estado español. Estas empresas, perdónenme, pero lo saben todas. Algún ciudadano se pode escapar, pero as empresas non. Mire, vou concluir pedíndolles que apliquen a ordenanza. Que apliquen a ordenanza. Si se alzan defensores do medio ambiente con esa ordenanza, non poden acusarnos a nós de que facíamos o mesmo. Digo eu. É o menos que deben facer. O señor alcalde di que nós facíamos o mesmo. Se ustedes aprobaron a ordenanza, será para cumplila. Será para cumplila. Perdón, Celia, o señor alcalde non dixo eso. O señor alcalde trasládanlle eso. Eu non son coñecedor de se o facían ou non, entre outras cousas, porque nunca estive na oposición, nin lles fiscalicei ningún tipo de normativa medioambiental. É así. Volvo a repetirlle que vostedes saben agora o que esparciron polo local. Se nós non pediríamos esa documentación, ustedes non sabrían nada e todo quedaría calado. Eu creo que volvolles solicitar que apliquen a normativa que para iso aprobaron, co noso voto en contra, dicindo ademais a ustedes que non a iban a fazer cumprir, e creo que neste caso non a están a cumplir. Si necesito a relación de pistas, si é como a poden dar, tal como acordaron no último pleno, e nada máis. Moitas gracias. Procedemos ao seguinte punto. Perdón, non sei se o señor Cruz ten dereito a preguntar ou non. O señor Cruz quere preguntar algo, non? Adiante, seguinte punto, por favor. Moción do Partido Popular solicitando a comparecencia da concelleira Celia Alonso en relación co expediente tramitado para a celebración do Cocido do Orgullo. Bueno, bos días. Creo que queda bastante claro xa no enunciado da moción. O que solicitamos é que a concelleira que é responsable do tema nos dé as explicacións pertinentes, porque consideramos que hai
que se fixeron acusacións por parte de grupos implicados no tema, xunto con que nós tamén consideramos que se fixo unha gran chapuza neste tema, e creemos pertinente que ten que dar explicacións aquí no Pleno, que aclare o tema, e partindo desde o meu punto de vista que creo máis que é un erro que outra cousa. Por eso esta moción, para solicitarlle que nos expliquen, porque aquí hai varias fechas que foron transcorrendo que nos van dando a liña do que foi sucedendo, como empeza todo, en que se vai enmarcando, solicitan unha subvención á liña 2 do Plan Concellos, da Diputación, na que van encadradas dúas partidas, que despois vai á Xunta de Goberno, se aproba, un pouco eso. Creo que este tema estaba máis que claro por parte dos medios, pero, non está de máis tampouco que a concelleira, despois de, xa reitérome no que dixen antes, de o que consideramos que é un erro, pero é unha gran chapuza, nos de explicacións a unha nefasta xestión. Un segundo. Señor Vilariño, quere... Bárbara. Encende o micrófono, xa está. Decir que eu sempre dou explicacións de todo o meu traballo no Concello, para ben ou para mal. Entonces, tamén quero aclarar, e quero que vostedes o digan, que non se solicitou á Concellería ningún tipo de explicación, que se pide a comparecencia sin tal, que estou encantada de poder dar todos os tipos de explicacións, de erros, no erros, todo que salió ben, mal ou tal. Estou a vosa disposición e a disposición de todo o que solicite. Tanto sean vostedes como oposición, que teñen todo o dereito, prensa, cidadáns e demais. Que eu sempre estou aberta a dar explicacións. Moitas gracias. Pero, tamén quería decir que hai un erro de 600 euros. Que sí, pero que está caendo 600 euros, a verdade é un pouco así. Pero sí, que se dan explicacións. Non deixe caer o que está caendo, que non van por aí. É un erro, é un erro. Non van por aí as cousas, tampouco. Non queira... Non se pretende eso, o que sí que se pretende... Que digo que me parece ben, por exemplo, o teniente alcalde fixo unha afirmación sobre ese tema de que non había ningún tipo de erro. E aquí hai un erro, reconocido por vostede. E un día antes o teniente alcalde di que non hai ningún erro. Porque eu mesmo tamén cometo erros. E eu non me podía creer aquilo. Tan pronto me dixeron sí que hai un erro, eu recoñecino inmediatamente. E o erro é meu. Alégranos saber que dará a explicación no próximo pleno. Sí, sin problema ningún. Paco, queres falar? Sí. É unha cuestión. Claro, hoxe xa di o PP que quere que é un erro, non? Pero que vostedes fixeron ao longo deste mes é unha auténtica indecencia en termos políticos. Eu así o quero expresar, porque desde logo eso non é o que manifestaron nos medios. Sí, e mire, e non vou interpretar nada, vou ler cousas que vostedes dixeron ao respecto, non? Sobre, por exemplo, que teríamos que dar moitas explicacións, que están atónicos, é increíble, creen que os feitos serían de especial gravidade se se hubieran producido de forma intencionada e de ser un improbable erro, isto vostedes, vale, como defiende tal. Bueno, mire, eu creo que en política non vale todo, e vostedes con este tema foron, careceron da máis mínima ética. E lle digo unha cuestión, non porque evidentemente non é indiscutible, non? Que a concelleira é unha persoa íntegra traballadora, seguramente ese é o problema, non? Que aquí lles doi. En todo caso, quixeron convertir unha anécdota, eu creo que hasta un céntimo importante en cartos públicos, parto dai, hasta un céntimo. Pero creo que vostedes, afirmo, quixeron convertir nunha anécdota nun problema político. E eu creo que neste tema, evidentemente, non é que non sexa un tema menor, sino que é un tema exclusivamente un erro subsanado e punto, como ten acontecido outras cousas. E na súa vontade fiscalizadora, que faltaría máis, ou eso non lle voto en cara, é o que se teñen que dedicar, e saben que a mí eso ademais non me parece en absoluto mal,
Supoño que aquí teremos eso. Si isto lles ofende e piden explicacións, eu agardo no próximo pleno tamén que den, por exemplo, imagínense que aquí pedimos, non sei, a ver que se me ocurre, pois non sei, algo que sigo sin atopar en intervención, que era cando facían, non sei, cando se pedían cartos po cocido, para festas, cousas destas, non? Que non creo que sean 600 euros, que supoño que se iban a bastante máis. Imagínense un detalle deste tipo, non? Eu, claro, quero velos tamén no vindeiro pleno con este tema dando explicacións cando piden dun erro. Entón, quero dicir, cuidado co que fan, porque non todo vale. Non todo vale. E unha cuestión dunha factura como é isto, que en ningún momento, eu creo que vostedes hoxe teñen unha oportunidade importante para dicilo, que en ningún momento tivo ningún outro tipo de trato máis que un erro administrativo, o que queiran convertir nun problema político. Non me parece de recibo. E o digo sinceramente. Bueno, non sei se... Señor Cruz, quere decir algo? Nada, antes de nada decirle que non vería a usted, señor Vilariño, sendo oposición, se isto pasa, gobernando o Partido Popular. Que non vería? Sí, claro, eu non me chega, tens que me explicar, como faz habitualmente, a faltada esa que soltas habitualmente para igualarnos. Tens capacidade de sobra para entender isto, por iso me dirixo a ti. Claro, a capacidade, sí, está ben. Pero a Concellería terá que dar explicacións xa non por nós, e vostedes terán que dar explicacións xa non por nós, senón porque este tema denuncia nos medios o grupo que non sei de que se ríe. É certo, chamámoslos nós. É que... denuncio nos medios... Pero ir a velos tampouco. Ni eses, ni a outros. Que nin aparecechedes polo cocido. Eso pode aseguralo? Non podo asegurar. Bueno. Asegurar É que o mismo dixo ano pasado, e eu estuve ali o ano pasado. Sí. Pois... Sí, hombre. Él é unha persona que aprecia, incluso. Bueno, fora deso trasladarlle que dentro do erro, que pode haber o erro, que nadie duda de que pode haber un erro, vale, é un erro. Aquí o que se trata de decir e deixar as claras é que vostedes na xestión son nefastos. Son nefastos, porque como a concelleira firma unha factura, quero pensar que sin mirar nin para ela. Conforma unha factura que vai á Xunta de Goberno sin mirar para ela. Pois iso é un erro gravísimo. E sobre todo para unha persoa que leva máis anos en política que a moitos do grupo de... Pois... Porque hai unhas controles, hai técnicos e máis, o que se pasa a veces destos controles, pero se pasa en un momento, pero hai un filtrado que volve outra vez. E despois xa lle explicarei casos como pasaron e siguen pasando e pasarán, porque os erros son humanos. E se un técnico ou calquera pasa eu o asumo. Eu firmei non o asumo, xa yo dixe. Non teño máis que dicir. Eu só digo que eu, camiña como eu pouco tempo que votei de concelleiro, mentres gobernábamos, eu revisaba todas as facturas. Porque é o menos que pode facer. Porque se vostede dá unha orden, e ven outra factura diferente o que ten que... Pero que me está contando? En intervención sabe o que fixo vostede na súa concellería? Vamos a proceder á votación. De todas maneiras, isto queda para a comparecencia. Señor Varela, gracias. Quero dicir que públicamente xente de intervención dixo que podo falar? Que xente de intervención dixo públicamente que afortunadamente nin co goberno anterior nin con este se pasaban facturas falsas. Bueno, deixaron no caer, algún moi cercano a vostedes falaba da factura falsa do cocido gay, pero bueno, factura falsa do cocido gay. Bueno, hai que ter a veces cuidado coa terminoloxía. Bueno, vamos a proceder, José Antonio, creo que te explicaches todo o que quixaches, vale, de acordo. Vamos a proceder á votación da comparecencia. Votos a favor da comparecencia, unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 16, expediente 936/2017. Moción do Partido Popular relativa á exposición das pezas do Castriño de Vendoiro no Pazo de Liñares.
Ben, bos días a todos. Primeiro quería pedirlle disculpas, señor alcalde, por haber intervido antes sin que me dera a palabra. Esta moción, na parte expositiva, xustificamos a presentación, pois porque no momento en que o Centro Castrexo de Liñares pois empeza a recibir pezas arqueolóxicas de distintos xacementos galegos e fai uns meses se presenta, se inaugura pois unha exposición de pezas deste tipo, pois votamos en falta de que, bueno, en esa exposición non aparecesen ningún achádego ni ningunha peza pois do castriño de Bendoiro. Eu non vou agora aquí a explicar nin a poñer en valor nin a defender a potencialidade deste castro, nin tampouco do traballo inxente que fixo pois o noso veciño Antonio Presas pois para que poda estar aí. Estamos falando de un castro dos máis singulares, un castro con dúas coroas e, sobre todo, estamos falando de un recurso tanto cultural como turístico e, lóxicamente, con potencial para poder poñer en valor. Na moción o que pedimos é as administracións competentes, todas as administracións que teñan que ver cos traballos que se están desenvolvendo en esa tarefa de primeiro de excavación, de catalogación, etc., pois todos os que teñan responsabilidades solicitarlle que esas pezas se podan expoñer dentro do que é o centro dentro do que é o Pazo de Liñares. É certo que, para os profanos na materia, parece que eu, cando falei con Antonio sobre este tema, o proceso de catalogación para un profano parece que é excesivo, pero cando se fala de 30.000 pezas, parece que os tempos máis ou menos entran ao mellor dentro do normal, pero que sí que é certo é que xa hai pezas que se publicitaron de un valor importante que, aunque a catalogación todavía non se rematase, sí que deberían estar aí presentes. Creo que esta petición non está fora do normal, pedimos simplemente non o que é noso, o que é de todos os galegos, pero por proximidade para o Concello de Lalín sí que sería interesante, sobre todo vendo a dinámica de algunhas actuacións que vostedes como goberno están facendo. Eu creo que a proximidade dos dous castros, do Pazo de Liñares permitiría desenvolver actividades como as que vostedes fan a nivel de roteiros, a nivel didácticas, e incluso se podría facer unha aula aproveitando o potencial dos recursos humanos que nós temos aquí dentro da comarca. Non ten nada máis, simplemente pedirlle a todas as administracións que se impliquen e que podamos ter esas pezas dentro do recinto do Pazo de Liñares. Moi ben. Señor Cruz, señora concelleira de Cultura. Sí, eu, xa adianto que imos votar a favor, pero teño unha serie de dúbidas en relación á moción. É dicir, na parte do acordo, na que solicitan 2 puntos en concreto, na exposición de motivos tamén solicitan unha copia ao ADIF destes tres estudos. Iso enténdese que non nos solicitamos. É unha dúbida nada máis. Sí, por favor. Nós non temos ningún inconveniente en que
se queres facer unha emenda, solicitar o que queirades. Eu dígolle porque non se incluye pois, na parte dos acordos. Eu creo que a información debe ser accesible, deben a ter as persoas que realmente lle poden sacar partido. Entonces, eses informes que aparecen aí, eses documentos, non hai ningún tipo de problema. É dicir, de feito, Antonio está estudiando xa os ten, sabes? Entonces, non hai ningún tipo de problema en pedilos. O que pasa é que os originales ou as copias, eu creo que eso se debe facer a través non de unha xestión a nivel de oposición, sino que unha xestión a nivel de goberno, solicitándolos e que estén aí. Incluso, na parte expositiva da moción, fálase, a ver se o toco, fálase do arquivo municipal. Eu non sei a vostede que lle parece, como encargada da xestión da biblioteca municipal. Eu dos arquivos pareceme un contenedor que moitas veces a información está aí e que é difícil acceder a elas. Entón, ao mellor podíase pedir e incluso que estuvesen na biblioteca para que calquera os pudera ler. O feito de non metelo é porque o máximo interesado e o pai de todo isto, que é Antonio, el xa os ten. Non é por outra cousa. Vale, no, era simplemente a dúbida, porque como aquí poñen que sería interesante que o arquivo municipal pudese contar nos seus fondos con estes 3 estudos, pensei que quizáis se vos escapara poñero no acordo, sabe? Non sei, era simplemente unha dúbida. Pero vamos, que en todo caso interesante, todo o material co que se poida contar no Concello é interesante en todo caso. A pesar de que Antonio xa os estea estudiando, vamos. El que os Sí. Lara, a idea é que los estudie, que los vexa, e despois a decisión xa dixo que, bueno, que dada a importancia que tuveran, si realmente eran o que fixeron, era realmente importante pertinente para ou non. Vale. Nada máis. Procedemos á votación. Votos a favor da moción, unanimidade. Seguinte punto. Punto número 17. Expediente 940/2017, moción do concelleiro non adscrito solicitando igualar as cantidades á Escola de Fútbol e ao Club Deportivo Lalín do anterior exercicio e regular, de ser preciso, a licitación de máquinas expendedoras e de publicidade dos tickets do parking Aldea Grande, etc. Adiante, señor concelleiro. Como teño desconfianza de si hai desaprobar, si non retiro, porque non vou ter posibilidade ningunha se non aprobadas. Pero terás que expoñela porque non sabemos que pides. No, está aí totalmente No, é que ves escrito. só, pero que non sei os puntos que se poden aprobar. Vale, pero está bastante ben exposta. E dela embarrar como a sempre e despois iderlle dar a volta. Eu vouna retirar e vouna traer cando o pleno teña todos os seus componentes para que todos os componentes poidan intentar votar. Si consideran oportuno me queren apoiar, que me apoyen, e senón que non me apoyen, como noutras ocasións. Moción retirada, seguinte punto, por favor. Moción retirada, entonces. Bueno, antes de luego se preguntas, hay que ver si hay alguna moción por unanimidad. No, o sea, por urgencia, perdón. Por unanimidade hoxe houve bastantes. Por urgencia. Si, nos temos mocións por urxencia. Vamos a ver, bueno. Temos mocións por urxencia. Maripaz tamén ten aquí unha que surgiu precisamente desde que foi convocado o pleno, non ten maior problema, pero nós temos unha moción por urxencia que non sei se tedes aí, senón facémoslle copia. Vamos a ver, temos unha moción por urxencia en relación cun plan dinamizador do comercio local. Hai un tema un particular sobre o mesmo. Temos outra sobre a supresión dunha liña en cruces de Antigua Mosquera, Rías Baixas, que suprimeu. Temos 3? Non estedes aí? Suprimiron un Cercio, suprimiron este fin de semana, suprimiron a empresa que antes era
en Mosquera, suprimeu un trámite simplemente para pedir a Xunta. O tema é para que non pase pouco tempo, senón hai que esperar un mes. Tampouco non se ten urxencia especial, pero temos o... Perdón, unha cousa, xa lle digo, non vamos a votar a urxencia de algo que nin temos. Vale, pero vamos a ver, as mocións podense presentar de Sí, urxencia, presentando no registro ou in voce na propia comisión. Coñezo o ROF, sí. Bueno, pois moi ben. Proceda, por favor. Se coñece tal, entón, imos ca primeira. Imos ca primeira. Explico así por encima. A Asociación de Empresarios do Deza anunciou nos pasados días a súa intención de poñer en marcha un plan de dinamización do comercio de la LIN encaminhada a potenciar as fortalezas e favorecer o futuro do comercio do centro urbano. O colectivo patronal pretende acometer este programa cunha financiación a 4 partes na que toman parte Concello, Xunta, o propio colectivo e o grupo de empresarios emprendedores ao que vai dirixir. A proposta parece moi acaída pola nosa parte, xa que o sector do comercio está a afrontar ca chegada do último operador que comprou Eroski, que, lóxicamente, é este hipermercado que non cuestionamos en absoluto o seu funcionamento e que debe funcionar, pois fai falta, entendemos, que un esforzo de dinamización e de difusión no comercio. Por lo tanto, o que propuñou o presidente parécenos máis que razonable. A moción ben posta porque nos vimos despois que a esta proposta do presidente dos empresarios, o alcalde díxolles que, así saleu recollido nos medios, que vencellaba a concesión desta axuda ao comercio local a que se aprobaran os orzamentos. Esa axuda, durante o ano 17, podese dar de moitas maneiras. Unha delas é facendo unha modificación de crédito, que o hai suficiente, porque ahora mesmo está prorrogado o presuposto, o orzamento do ano pasado, por lo tanto, hai suficientes sitios onde quitar consignación de sobra, por lo tanto, é para deixar en evidencia ao goberno de que lle poña a condición como quen é unha forma de presionarnos a nós, para dicir, se aprobamos o presuposto, se o PP vota a favor do presuposto, máis ou menos é o que lle veo a decir, non hai problema que demos 60.000 euros, senón como quen xa veremos. Bueno, nós o que decimos é que iso non é así, porque, efectivamente, se aprobamos o presuposto, si se pode facer, pero se non tamén se pode facer. Nos traemos isto aquí por vía de urxencia, porque cando foi convocadas as comisións informativas, isto produxose despois de convocar as comisións informativas. Por lo tanto, nós o que pedimos é, o que vamos pedir é instar ao Goberno Municipal que elabore unha modificación de crédito de xeito urxente para que no pleno do mes de maio poder dotar económicamente dunha achega de 60.000 euros para que a Asociación de Empresarios de Deza poida acometer o plan de dinamización que propuxo públicamente. Ese é o tema da urxencia. A urxencia, se votades en contra, obviamente, non é urxencia. E queda pendiente. Votamos a urxencia, votos a favor da urxencia, unanimidade. Moi ben. Eu decirlle que leva este goberno tempo precisamente demostrando a súa aposta polo comercio local. O plan presentouse outro día e creo que é un plan que nos dá razón en moitas cousas, ademais. Outro día dixen que estaba algúns de vostedes diante que con algúns temas pretendían que sonasen as trompetas de Jericó e non sonaron, e o tempo vai nos dando a razón en ese sentido. En un momento no que se están dando licencias de apertura do comercio en un inicio da recuperación, evidentemente, pois temos que axudar ao comercio local e nós temos o compromiso coa AED de montar unha comisión mixta precisamente para que os cartos que dé ao Concello, que estamos a favor, que os cartos que dé ao Concello, que montar unha comisión mixta que faga seguimento destes cartos. E o presidente da AED díxome que sen ningún tipo de problema. Home, se di o contrario sería un pouco raro, pero díxome que sen ningún tipo de problema, e como estamos en un momento de excelentes relacións tamén coa AED, e o que queremos é traballar polo ben do comercio local, baseado en un plan director que nos financiamos este goberno, pois temos toda a intención de darlle para adiante en esta cuestión. O que nos di intervención é que cos orzamentos prorrogados que o ve complicado. Agora, eu digo, non alcanza en este momento. É o que nos trasladan. Entón, o que lle vou a decir para que figure en acta é que se alcanzase que nos din que non temos ningún tipo de problema, previo informe de intervención, claro, e se non, pois, evidentemente, nós temos intención de leválo aos próximos orzamentos.
o sea que xa veremos que pasa con eso. É dicir, informe de intervención, se di que sí, non temos problema, se di que non en este momento, porque o que traslada a concelleira é que non, tamén, pois non será posible. Eu creo que é absolutamente lógico o que estou dicindo. Non sei se queren dicir algo máis. Sí, que agradecemos esa postura e que quede claro que a moción ven solo por eso, pola intervención de vostede, dicindo que era... É que eu acabo de decir o que me trasladaba a mi intervención, porque eu, antes desa reunión, entenderá que xa me reunín coa AED e falamos deste tema antes, xa me presentaron incluso o proxecto onde queren facer as cousas, que me gusta, estamos de acordo, pero que me traslada a intervención é que non es. E entón, eu voulle pedir un informe de intervención a ver se é posible ou non e trasladarei yo tamén a oposición. Eu que se pido é que o informe de intervención que se faga, que se pida o efecto, que se me deixe ver para... Acabo de decir que se trasladará inmediatamente. Que se me trasladará, porque eu aseguro que sí se pode facer, porque tamén o consultei, non pense que eu tamén toco doido. E con respecto ao das trompetas de Jericó, que lle gusta moito utilizar esa frase, dicirlle que, mire, eu só lle fago unha reflexión. Eso non era contra vostede, era contra algún comerciante, non contra vostede. Sí, pero só lle fago unha reflexión. Vostede, eu fui a presentación esa, estuve ali, escoitei a súa intervención, escoitei o que dixo a empresa, escoitei todo. E chamou a atención un tema que vostede dixo, e que supoño que non será consciente, que o diría porque ao mellor desconozo o tema, pero dixo vostede que era a primeira vez que se facía un estudio serio e concienciudo sobre o comercio de Lalín e, polo tanto, histórico. Más ou menos dixo eso. Ben. Eso doeulle. Doeulle eso. Que era un estudio histórico. Hai algún estudio... Eu pregunto, hai algún estudio tan... Espera, para así non meter a pata eu, que a mellor metín a pata, digo, decir, hai algún estudio de 700 páxinas tan a fondo en lo que se investisen 20.000 euros. Se o hai, teño que rectificar e dicirle, perdón, non era histórico, xa existían outros. Se estou metendo a pata en eso, digamos. Eu que lle quero reclamar, o sea, o César o que é do César e Deus o que é de Deus. Mire, hai moitos anos, cunha fundación que se chama Carlos Velasco, sendo presidente do Centro Comercial Urbano, Santiago Fernández da Panadería, e sendo eu alcalde, firmamos un convenio entre o Concello de Lalín e a Caixa Nova, por aquel entón, e Caixa Nova, a través da Fundación Carlos Velasco, pois fixo unha aportación bastante importante, non sei se eran 20.000 euros, máis ou menos, pero moito menos non debía ser, eu non sei se incluso sería máis. Non eran públicos. Ese estudio que foi presentado ao bombo e platillo, fíxose, e sabe unha cousa? Decía prácticamente o mesmo co que di o estudio que ustedes presentaron ali, prácticamente, cunha diferencia da que eu estou a favor. E é que dáballe moito máis, usted veu como a min, que sobre o tema do cocido pasaron bastante de puntillas. O outro dáballe moito máis cancha, decía, o turismo, para traer, nós podemos presumir o turismo de paisaxe, pero sobre todo o turismo gastronómico. Entón facía un apartado especial. Podelle preguntar a Santiago Fernández. Creo, non, pero con que mo diga vostede, eu creo. Vale, pois vostedes fixeron un, nos fixemos outro, eu tamén quero decir... Eu non lle digo este mal feito, ni moito menos, simplemente digo que hai un estudio serio. Sabe cal é o problema destes estudios? Sabe cal é? E digo eu para a ver se ao mellor ten unha receta mellor que a min. E aplique porque vai ser bo para o pobo de Lalín. O problema de todos os estudios é que os estudios, como son en papel ou en soporte digital, teñen conta do que lle poñen. É dicir, teñen conta de todo. Nese estudio de hai moitos anos, pagado por Caixa Nova, que sabe que tiña unhas moi boas relacións con Julio Fernández de Ayoso, que por moitos defeutos que tiña, que pudera ter, tamén tuvo moitos méritos, que eu respeto, é unha persoa que respeto, de que agora mesmo este na cadea, pois eu respeto, e pagou aquele estudio. O problema é que o estudio facía un fincapé especial, todo o que ten que ver co cocido como atracción fundamental. Falaba da peatonalización, prácticamente o mesmo co que di isto, o sea, que habría que intentalo. Sí, pero mire, pero o problema de posar rematar, mire, vamos a ver, eu non teño ninguna dúbida, ninguna, que vostede, insisto que eu fui unha modestísima parte do seu equipo, que contra o comercio local nunca quixo ir, todo o contrario, evidentemente. Vale, partamos desa base, punto 1. Punto 2, estou de acordo que a min molestoume esta palabra, que os comerciantes hosteleiros de Lalín que non lle dan excesiva importancia aos investimentos que se fan e o potencial da feira do cocido, o cal é sorprendente. Tamén me din que é porque o mellor o dan por feito tamén.
Punto terceiro, os que tivemos un pouco a valentía, que nos puido caer, e ao final non pasou nada, pero de penalizar, fomos nós tamén, evidentemente. Foi unha decisión tomada en o primeiro Usted minuto. non se acorda cando nos cortamos unha cortaba, cancela pero e os agora, problemas que tuvemos, non se acorda deso. No, quero decir, pero se eu tamén o intentei, eu non lle estou quitando ningún mérito. A ver, o que estou dicindo é que os datos din que a xente xa comprende a peatonalización e que non hai problemas, o que din os datos, punto 1. E segundo, que hai un nivel bastante alto de satisfacción coa dinamización deste goberno, un 3,3 no comercio, un 3,4 na hostelería sobre 5. Por iso, perdone que venda tamén para o noso goberno, teño que estar contento. Lógicamente. E eu non lle quito, perdón, eu non lle estou criticando o estudio, e iniciei este debate dicindo que eu non lle nego, faltaría máis, que vostedes intentaron facer todo o posible polo comercio de Lalín, punto 1. Tamén creo que este plan é acaído para que en momentos tan duros de crise como os que tivo este pobo, que tantos comercios pecharon, haxa unha folla de ruta, e máis agora no inicio dunha recuperación. Pero en isto, vostedes lembro que votaron a favor de facer este documento tamén. Eu estaba rematando, e xa termino, que eu estou de acordo con vostede. Eu simplemente estaba rematando a miña intervención dicindo que, con respecto ao que pasou con ese estudio, feito por, pagado por Caixa Nova, era unha cuantía importante que non recordo agora aquí, pero que ten que haber un convenio aí firmado, pois dicirlle que, o problema é que o estudio falaba da peatonalización prácticamente como este. O estudio falaba, dáballe unha parte moito máis importante ao cocido da que lle dá este, e logo falaba tamén de dinamizar, é dicir, o motor da Plaza de Abastos, tendo en conta que a nosa Plaza de Abastos ten as posibilidades que ten, porque eu vi outro día que o puñen aí como motor e ten as posibilidades que ten. Estamos facendo un plan... Eu simplemente lle digo, e fago unha recomendación, e non me toma mal, ni moito menos, que non vai con segunda intención, de que nós tivemos un estudio que nos parecía moi bon, moi positivo, e desde logo moi apto para aquel momento e tal. O problema dos estudios é sempre cumplilos, porque, claro, topaste cunha serie de problemas que como se vai topar vostede como nos topamos nós. E eu tamén lle digo que recuperen ese estudio, que vale a pena porque pode ser complementario do que hai agora. Pode ser un bo complemento. Eu tomo a palabra e para rematar decirlle que o que non se manifestou contra a peatonalización, nin fixo fotos en contra da peatonalización encima do kilómetro cero non fun eu, O que se manifestou contra a peatonalización. Vostedes fixeron unha foto de varios concelleiros con vostede. Sí, eu teño, encima do kilómetro cero é política, a mí non me parece mal, é política. Ora, digo que o tempo deu-nos a razón e vánola a seguir dando, espero, polo ben de todos os galinenses. A ver, pero vostede faga a xestión que estima oportuna. Xa estou facendo. É dicir, simplemente lle digo que de feito xa estou facendo. Faga unha reflexión sobre o que lle estou dicindo. Pero que buscarei ese, e por certo, se ten vostede a mellor na súa sede do partido ou aquí na oficina ese estudio, ten que estar aquí. E se non, digo, pois non buscarémolo. É máis, eu necesitaba unha copia se me dan vostedes. En vez de pedirme a vostede a min, pido a vostede. Vale, de acordo. Supoño que atopamos na EDE. Antes era Centro Comercial Urbano. Se atopamos... Que despois houve unha escisión e fixos o CCU e Centro Comercial Aberto. Señor portavoz. E pois absorbeu non a... Señor portavoz, se atopamos, conte con ela. O ten a EDE, ten a que ter, e aquí hai un seguro. Conte con ela, entón. Vale. Entón procedemos á votación e, lóxicamente, eu entendo que aceptan a modificación que lles dixen. Queres falar? Só unha cousa, para que quede claro do que estamos debatindo. Aceptan a modificación esta de con un informe de intervención e tal. De acordo. Adelante, señor Cruz. Como non vamos a aceptar? Eu vou votar a favor porque me parece que... Que lle pareceu a charla aquela? Que charla? A exposición do plan tan importante de comercio aquel día. Digo, terá unha opinión tamén. Estáme vacilando. No, pregúntale como concelleiro si ten. Pregúntale como concelleiro si ten algún tipo de opinión. Non sei. Xa quere dar, e se non quere non a dea. Se quere, pregúntolle eu. Despois pregúntolle unha serie de cousas a ver se mas contesta en directo. Eu non veño aquí a responder nada. Mire, hai unha cuestión que non ten nada que ver ca moción, pero é obvio que aquí vimos as súas opinións e a valorar. Eu quero que quede constancia neste pleno de que para min un traballo de dinamización do ocio, e veño dicindo aquí desde que estaba no goberno, é prioritario, porque hai que poñerse na piel da xente que está para pagar as súas facturas todos os días. Entón, que teña claro, que quede en acta que eu dou o meu voto a favor. E no plan de comercio non se contempla a Pocahontas e o Capitán Garfio, isto que quede ben claro. Mira, ti eras o primeiro que me dixeches a min de non facer unha feira de abril e tes que coller a calzador unha feira de abril. Mira que fácil o teño
estarche. aseguro yo que o Concello non ten nada que ver na Feira de Abril. Pode estar Bueno, tranquilo, pero os pode cartos... estar tranquilo, Puxeches os cartos pa aí. E van a ter... No. Perdón, o Concello non pon un duro na Feira de Abril. É un tema Non, dos na hosteleros. Feira do Cabalo non se vai... Do Cabalo sí, da Feira de Abril, os hosteleros non poñen un duro. E máis, que non me entereu que vai un Venme ben isto para... Que non me entereu que vai un só euro para a Feira de Abril, xa yo digo. Vale. E respeto que o fagan os hosteleros, que cousa deles faltaría máis. Bueno. Procedemos á votación. Votos a favor, unanimidade. Seguinte punto. Seguinte moción por urxencia. O que me faltaba, Feira de Abril polo Concello, vamos, xa... Esta é unha moción relativa á recuperación das frecuencias de autobús e para que reorganicen os horarios a empresa Rías Baixas, antes era a empresa Mosquera, dos traxectos entre Lalín e Vila de Cruces. A verdade é que a presentamos por urxencia porque coñecimos os trastornos que lle estaba xenerando a algunha persoa que a utilizaba con frecuencia e o coñecemos despois de que estiveran convocadas as comisións. Por iso é a razón pola que a traemos por urxencia. As parroquias do norte do Concello de Lalín, especialmente as que se sitúan a un lado e a outro da estrada provincial Lalín-Vila de Cruces, contan cunha liña de transporte público operada pola empresa Rías Baixas, a que lles permite comunicarse coas dúas cabeceiras municipais, cas que os veciños e veciñas destas parroquias manteñen unha intensa relación administrativa, comercial e mesmo social. Se ben, son moitos os veciños que pasaron de utilizar o transporte público aos vehículos privados, seguen a ser un bon número os usuarios que manteñen un autobús como o xeito idóneo para chegarse a Lalín para facer compras, tramitacións administrativas, etc. Na actualidade, a empresa Rías Baixas opera con dúas líneas de conexión entre Lalín e Vila de Cruces, aínda que comparadas a trazados diferentes. Estas liñas, por un lado, é a liña LA9, tamén chamada Lalín, Carragoso, Bermés, Camposancos, Vila de Cruces, conta con 20 paradas que utilizan veciños das parroquias de Xaxán, Sello e Bermés. E a liña L9B, tamén nomeada Lalín, Palmou, Cercio, Brántega e Vila de Cruces, e que presenta un total de 23 altos para baixar e subir viaxeiros das parroquias lalinenses como Goiás, Pareizo, Sello, Palmou, Palio e Cercio. A tais casas datas, a liña L9A contaba cun total de 7 traxectos, os días de semana e 2 os sábados. Unhas das frecuencias que se viron recortadas por parte da empresa e que provocaron que se perdese o traxecto diario das xornadas laborables das 15:30 con saída de Vila de Cruces e chegada a Lalín e que desaparecesen os traxectos das 13:15 Lalín-Vila de Cruces e 20 horas do sábado Vila de Cruces-Lalín. Tamén se produciron axustes nos horarios que apenas modifican o servicio. Por outro bando, a liña que presenta maior reducción é a liña L9B, que tamén prescindeu dun bon número das súas frecuencias ao perder a diaria das 19:50, que unía Lalín con Vila de Cruces. Os días lectivos e pasa de prestar servicio de luns a venres, como facía antes, a facelo ora solamente os luns e xoves, a non ser os que coincidan con días de feira, día 3 ou día 18. Tamén se reaxustaron os horarios, os luns e xoves, ata o punto de que varios veciños transmitiron as súas queixas porque a escasa diferencia entre a ida e a volta fan imposible poder completar xestións que teñan máis de un par de horas de duración. A liña que antes salía de Vila de Cruces ás 8 da mañán, agora sale ás 10:30. E se a volta de Lalín era até hai uns días ás 14:35, agora esta volta prodúcese case unha hora antes, ás 13:45, co que a diferencia horaria entre a ida e a volta é mínima e fai imposible a realización de moitas xestións. Nesta tesitura e ante a necesidade de que se manteña un servicio de transporte de calidade e de servicio ao rural que permita aos veciños das parroquias unha maior mobilidade e cómoda coas cabeceiras municipais e polo que solicitamos á Corporación que se adote o acordo de instamos ao Goberno Municipal a que negocie ca empresa Rías Baixas e cos responsables da Dirección Xeral de Mobilidade a recuperación das frecuencias de autobuses entre Lalín e Vila de Cruces
perdidas é a que se reorganiza o horario da liña L9B para que permita aos usuarios dispor de marxen horario para facer as súas xestións e compras en Lalín. Bueno, pois para ser por urxencia, menudo texto. De última hora, quero dicir. Estivo aí redactando duramente. Señora, non pasa nada. Valle contestar a concelleira de Facenda porque a parte na súa profesión toca este tema e valle dar unha explicación. Mire, bos días. Eu non comparto a urxencia, basicamente porque para que haxa unha reestruturación en calquera empresa de transporte, como é o caso, ten que pasar ante a Dirección Xeral unha serie de trámites que ao mínimo levan 4 anos. Dentro deses 4 anos dáselle traslado ás distintas administracións afectadas, entre elas o Concello de Lalín, co cual en algún momento de presentación desta solicitude, digo yo a vostedes, porque nós ainda non levamos 2 anos gobernando e estas estructuracións son anteriores, tuveronlle que dar traslado desto. Citaron a empresa para que negociemos, unha empresa que fai unha reestruturación para sacar frecuencias, asegurolle porque non ten... Espera un segundo, porque... Non, oímos igual. Sí. Le digo porque está dando unha explicación, eu creo que acá hai... Sí, pero estamos oíndo. Vale, continúe. Calquera empresa que leva a cabo unha reestruturación para sacar frecuencias porque a súa solvencia económica non é rentable, senón calquera empresa ampliaría frecuencias, nunca reduciría porque calquera empresa privada o motivo de existir é sacar un lucro. Para seguir, decir que negociemos ca empresa pareceme cando menos atrevido, porque basicamente como negociamos cunha empresa que conseguiu unha reestruturación para obligarlle a incorporar, despois de todas as dificultades e todos os trámites, a incorporar eses tráficos. E para dicirlle que negociemos ca Dirección Xeral de Mobilidade, o acordo da Xunta é a súa. Entonces, están pagando e invertindo en estudios de transporte para que fagan como cumprir isto. Entonces, eu creo que nin é o momento, porque a empresa conseguiu unha reestruturación que lle dieron traslado, volvo a reiterar, e desde a Dirección Xeral de Mobilidade estás aplicando un estudio para darlle solución. Aquí, desde o Goberno Municipal, lógicamente, imos estar ao lado dos lalinenses e de que teñan un servizo. Entón, ao mellor, se fixeran un estudio máis profundo e se deixaran de ver o Facebook, porque isto lanzouse no Facebook o dos horarios na páxina web de Rías Baixas, co seu enlace a Facebook, entonces, algún aí soupérono. Entonces, creo que debería ser prudente esperar a que a Dirección Xeral de Mobilidade determine que vai facer sobre esta materia. Ben, non comparto a explicación, ainda que agradezco porque ten coñecemento na materia, pero mire, nós aquí o que nos facemos eco é do uso dunha semana, porque é o que leva esta liña recortada, é que vostede como veciña desas parroquias, quizá a liña que vai pola zona de Sello non é a máis afectada, pero a liña que vai hasta que chega a Cercio si é unha das afectadas. E hai moita xente que non é o número, senón que é as condicións desas persoas maiores, persoas que non teñen carné de conducir, e que si empregaban este transporte. Lembrolles a ambas que estamos debatindo a urxencia da moción. Parece que xa estamos debatindo a moción, como queiran, pero... Sí, pero, bueno, estoulle respondendo ao que Tere como criterio expuxo. Perdón, estalle respondendo a unha exposición súa de 15 minutos. Quero dicir, pero bueno, continuo que non teño... A miña exposición foi a lectura, creo que tiña que facer a lectura da moción do que presentaba por urxencia. Paz, que non teño problema adiante. Ben, entonces, non é tan importante, xa o dixen na exposición, o número de usuarios que utilizaban esa liña, pero sí as condicións desas persoas. Si queremos brindarlle ao rural os servicios nas mellores das condicións, unha forma é esta, porque moita xente empregaba esa liña, non sei porque lle das así. Revisar o Facebook, ao mellor o revisan tanto vostedes, pero isto parte do contacto ca xente.
ca xente que potencial usuaria destas líneas. Que o traemos? A responsabilidade de goberno é de vostedes. Non hai moitos meses que trouxemos unha moción con características similares dunha línea de outra empresa que se suprimeu, e despois da vela presentada e debatida aquí, se reanudou e se recuperaron servicios perdidos. Entonces, non consideramos que sea descabellado trelo aquí, ao margen de que temos presente de quen é a competencia, pero temos para eso e témola para todas as cousas, a quen lle corresponde, efectivamente, é a Dirección Xeral de Mobilidade, pero empreguen o mesmo criterio para todas as propostas ou peticións que se fagan ou que fagan vostedes. Teresa, queres algo máis? No, quería dicir que entendo que pode haber usuarios afectados, pero que se teñen unhas condicións podense acoller ao 0,65. Entonces, antes de traela aquí para saber canta xente hai afectada... Perdón, o 0,65, unha persoa con mobilidade normal, non creo que o poida empregar. Un alumnado que sale do instituto e que se queda ao mellor un rato para ir á biblioteca a consultar e que despois xa non ten liña para voltar. Unha persoa maior que ven a mañán ao médico, que come aquí e despois acerca ao centro social. Son usuarios do 0,65. Non, Tere, non son usuarios do 0,65. Eu creo que a concelleira respetoulle o seu turno totalmente. Bueno, creo, me parece, non sei. Se me equivoco, rectifíqueme, jeje. Vale, pido perdón, pero... Jeje, sí. Señora Teresa Varela, veña. Creo que para citar unha empresa, o primeiro hai que poñerse en contacto ca empresa para nomeala nun pleno e despois saber cantos usuarios tiña e cales son os motivos de chegar a este punto. E ao resto de frecuencias, ou eso non o lembro, non é o mesmo caso. Unha cousa é que unha empresa non este cumplindo, entonces ti poidas exixirlle que cumpla, e outra cousa é que teña unha reestruturación que este concedida a publiquen e despois nós queiramos que esa reestruturación volva atrás. Estamos falando de momentos administrativos distintos. A urxencia, reitero... Pero é que arriba é que volvo a explicar. Nós non estamos criticando a empresa, estamos... Nin son responsables. Entonces, intentando que se cubra. A empresa quere rentabilidade. Claro, lógico. Bueno, queres votar a favor da ausencia ou en contra? Dame exactamente igual. Votamos a favor da ausencia e votamos a moción, se vos parece, de acordo? Votos a favor da ausencia, votos a favor da... Creo que está debatida, non? Que queres votar? Eu asteríame. Nos astémonos, vostedes votan a favor. Chegamos así a un acordo? Veña. Seguinte moción. No, espera, a ver, perdón. Juan. Votos a favor, que levanten a mano. Pero ti votabas a favor, por eso. El a favor e o resto a abstención. E por non darlle... 9 e 1. E pido disculpas polas formas, evidentemente o daba por feito que se aprobaba e xa está, vale, de acordo. Pero teñen vostedes razón. Seguinte moción por urxencia. Era por acabar. Unha cuestión de orden solo. Non todas as mocións están justificadas as ausencias, é dicir, estamos sendo... Digo que non nos acostumbremos a isto porque senón é un show isto, Non, pero Pepe, digo, presentastes 3, vale? Pero que si entramos neste xogo, eu creo que non é bo chegar ao pleno e de repente todas as mocións por urxencia. Perdón, eu explico unha cousa, pero ainda que tes razón en estas, que non digo que non, é dicir, eu creo que hai un mes inteiro, non vai sobre todo por vos. Hai xente que non presenta ningunha moción en varios plenos, se chega aquí e tal, por urxencia. Eu creo que temos que ser máis serios. E antes non se facía. Ti sabes ben que isto antes non se facía. Isto antes non se facía. Nunca. Prácticamente non había mocións, moi poucas. Moi poucas. No, quero dicir que non se traían tantas mocións por urxencia. Cando se metían. Por certo, e non se votaban todas. Pero este é unha casualidade que ahora explico polo que é. A do transporte veu motivada para intentar parar eso, como separamos con Arriba, que se había suprimido o transporte de la liña Coruña, habíase reanudado desde a Golada en Melide, protestamos aquí no pleno de la LIN e a Xunta obligoulles a retomar o tema. Claro que é menos rentable, probablemente, pero Arriba está facendo ahora o trayecto Coruña-La LIN.
Estamos nunha dinámica de mocións de urxencia Sí, pero eu continua. explico por o que é a urxencia da moción de Maripaz ben motivada porque a ela e a urxencia que eu pretendo meter aquí é, sabedes que a casuística que temos no noso grupo municipal que a enfermedad considerable dunha concelleira e que, polo tanto, non só igual que fan outros concellos de España, que ainda non moitos, pero que no Parlamento, por exemplo, pasa, no Congreso e máis no Senado, en casi todas as votacións casi sempre hai algún voto telemático e que está regulado, e os concellos pois tamén o están regulando en moitos eles. Eu creo que ao final vai estar regulado en todos porque supoño que farán algunha directiva a nivel de todo o país. Por lo tanto, nós aquí o que pedimos é que no mes de decembro aprobábase por unanimidade do 2011 aprobouse por unanimidade o Regulamento Orgánico de Intervención nos plenos. O que pedimos é modificar ese Regulamento Orgánico das intervencións dos plenos para que se poida contemplar o sentido de permitir asistencia a distancia de concelleiros en sesións plenarias non física mediante non presencia física, me remito, mediante o sistema de videoconferencia, pero neste caso videoconferencia voto telemático ou da videoconferencia é o de menos, simplemente que poida estar en permanencia co pleno, porque no caso noso pode ser decisivo ou non. Eso vai depender, obviamente, de vostedes. Entón, aquí hai ayuntamentos, eu teño aquí documentación que despois lle deixei ao secretario para que estudie, hai o caso do Ayuntamento de Madrid, hai un informe xurídico sobre o mesmo, e hai outro informe xurídico do Ayuntamiento de Zamora, donde acordaron por unanimidade poder votar en pleno corporativo un concejal ausente do mismo, utilizando os mecanismos telemáticos de maneira fiel que permite esta interactuación. Nós aquí o que pedimos é dúas cousas: modificar o regulamento precisamente para que permita eso, e segundo, que os concelleiros que gocen de permiso de maternidade ou paternidade, así como aqueles que padezcan enfermidade grave claramente xustificada, que impida a súa asistencia, poderán asistir a distancia ás sesións plenarias mediante o voto telemático ou outro procedimento similar. É un pouco o que pedimos. Por que o pedimos por urxencia? Tampouco é que nos teña urxencia ninguna, pero tenos urxencia porque nos está pasando neste momento con Marisa, que contábamos cunha ausencia relativamente curta e non vai ser así. E non vai ser así, e, por lo tanto, por eso pedimos o voto telemático. Señor Cruz. Pareceme que é unha cousa urxente, sí. Vale. Votamos a urxencia da proposta. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Podo facer unha pregunta? Non, agora ten un turno de robos e preguntas. Non, pero é para o secretario? Non. Quería preguntarle ao secretario un suposto. Perdón, estou dicindo que non. Ten ahora robos e preguntas, pode facer. Eu creo que se de limitar as miñas funcións de concelleiro, señor secretario. Non poder facer unha pregunta... Fágalle unha pregunta ao secretario. A ver que non interveu nada no pleno e fágalle sin problema. Dada a miña ignorancia, acabo de decir, teño que preguntar. Outros non preguntan. Señor secretario, sería posible... Sí, pois ben, novamente votos a favor, votos en contra. Veña. Adiante, señor Cruz. Se alcanza a maioría absoluta, queda recitada a urxencia. Señor Cruz, adiante. Señor secretario, se existira un regulamento orgánico de concello, sería posible regular esta hipótesis que fala o PP nese regulamento orgánico de concello e poder que a persoa saliente estuvera de baixa e poidera ser sustituída e volver a coller no seu momento cousa. Non. Sustituir. Que poida entrar entonces tamén eu animo ao PP que si considera a urxencia da moción tamén teñen que valorar si é viable ou si deben dar de baixa a Marisa e que acceda será concelleira, se non nos a ti hai tempo que te daríamos de baixa. Concelleira. No, pero aquí houbo xente que a súa... Señor Cruz. Sí. Pero ela pode ter a vontade, de deixala. Juan, a ver, pensa, se existira esa posibilidad... Sí, pero ela pode ter a vontade de deixala. Non pode ter a vontade. Eu, perdón, pido orden de pleno, o único que digo é que só che faltaba a ti poder votar telemáticamente que nin aparecías por aquí. Pero mira, logo non pedir, señor secretario, non podo eu dar esta opción de pedir ao PP de que valore Marisa a opción, igual que pedidesen de min, vos pedídelo de...
Está dicindo, señor secretario, que en Rogos rogos e e preguntas. preguntas. Entón procedemos aos rogos e preguntas. Partido Popular, por favor. Adiante. Ben, eu teño algún rogo, algunha pregunta e algún concelleiro tamén máis tamén ten rogos e Adiante. preguntas. Ben, rogos teño dous. Un é que se contemplen actos no futuro para o Día do Libro, que este ano non se contemplaron, e independentemente de que se fagan cousas todo o ano, que é o normal, que o propio Día do Libro que teña algún acto o Concello de Lalín. O segundo é que cando, pido yo ao señor alcalde, que cando fale das maravillas dos seus concelleiros, que ten todo o dereito do mundo a facelo, saiba que nós tamén gobernamos aquí e que había... Eu recoñezo o seu traballo, non teño ningún problema con eso. Había un concelleiro con dedicación exclusiva, mas eu na Pero máis... unha cousa sola, señor Crespo, por unha cuestión de orde. Quero deixarlle ben claro, e nítido, que eu estaba, lóxicamente, falando ben da miña xente, por así decirlo, pero doulle a miña palabra de honor que eu non dixen nada contra vostedes. Aparte, a varios coñezo o seu traballo e non teño ninguna dúbida, faltaría máis, vale? Faltaría máis. Non o tomen por aí, por favor. É un rogo. Vale. Con respecto ao albergue da Laxe, quería facer unha pregunta. Nos pasados días, o concelleiro Juan Hermida dicíalle a algúns veciños de Bendoiro que se o albergue estaba pechado era porque Crespo fixera unha chamada a Xunta para que non se abrise. Ben, eu simplemente o que quero preguntarlle ao concelleiro é se mantén esa afirmación ou que lle escoitou me minte. Home, Hermida é unha persona bastante polémica, hai que recoñecelo que... A persona que me dixo eso coñecen a todos vostedes e asegurolle que é tan respetable como o señor Hermida. Hermida, sí. No. Eu que leín, perdón. Eu que leín que ibas a abrir o albergue. Non respondades por el. Eu estou facendo unha pregunta ao membro do goberno. Te dixaches eso. Eu pregunto, mantén esa afirmación de que vostede falou con algún veciño de Bendoiro para decirlle que eu? Confesa, Hermida. Eu o que si escoitei, por certo, con respecto a este tema, si escoitei que atopou pola rúa a Nava Castro. Bueno, escoitei dúas versións. Primeiro, perdón. Estou preguntando. No, pero deixeme intervir que dixo vos plenos. Pero eu deixo o que queira, pero escoitei dúas cousas. Primeiro, a bombo e platillo que tiveran unha reunión para falar desto que gracias a eso iba a vir ao albergue, que está pechado. E despois, 2 días despois, que atopou pola rúa, é dicir, de que imos falar? De Pepe Castro? Non, falamos do albergue. Bueno, e que falaron do albergue, tal, o que sei que a día de hoxe sigue pechado, e que o Concello fixo... Perdón. Eu pareceme moi ben que vostede me pregunta a mí. Hombre, deixeme, por favor. E que o Concello fixo, señor portavoz do PP, e que o Concello... Dá unha palabra e quitouma. Sí, e que o Concello fixo exactamente... Bueno, eu sei que non quere que se oiga eso. O Concello fixo exactamente todo, entregou toda a documentación e todo o que fixo falta, as chaves e todo, para que a día de hoxe este aberto. E se non está aberto, non sei o que dixo o señor Hermida ou non, é por culpa da Xunta de Galicia, non deste Concello. Eu sei que vostedes xogan a, si é culpa dos dous, pasarse a patada. O que dixo que iba a estar aberto durante a Semana Santa, despois dunha reunión pola rúa, foi vostede, non este goberno, vostede, e a día de hoxe, por desgracia, está pechado. Eu lle explicarei todos e cada un dos pormenores, sin ningún tipo de problema, do asunto do albergue. E non se preocupe que... Pero por culpa nosa non é, E vostede dixo que iba a estar aberto... Asegurolle que teñen máis culpa da conta. Chamadas intrapleno tamén, mails secretos... Pero, sí. Mire, eu estaba lle preguntando ao señor Hermida. Dille que non. A mí pareceme ben que me respondan de todo menos eso. Que acaba de decir o concelleiro que non. Xa lle contestou. Por favor, pero, a ver, eu non son sordo. Bueno, pois entón ímolo facer por... Señor Hermida... Señor Hermida, conteste a pregunta por escrito, porque parece ser que por oral non entenden, ímolo facer por escrito, entón, vale? Claro, que está dicindo que non é certo. Vale, de acordo, estáme dicindo que non é certo. Ele está dicindo que non é certo. De acordo, tranquilo, non se preocupe que demostrarei eu que sí. Pero, bueno, non se preocupe, eu estou equivocado, porque a mí como contou, ou minte ele ou minte Hermida, un dos dous minte, vale, de acordo? Un dos dous minte. Eu até no problema. Se a mí me conta un tema... Recoñecendo, eso sí... Eu non teño por que dudar da súa palabra, punto. Vostede di que non. Perfecto, eu que lle preguntaba, eu non quero saber máis nada que iso. Perdón, e recoñecendo o nivel de polémica que xenera normalmente o concelleiro. Isto sí que o recoñezo. Veña, pode continuar, por favor. Ben. Dixo que tiña 2 robos e unha pregunta, xa están. Sí. Non, tiña 2 robos e preguntas. Os que queira. Mire,
Respóndenos aquí nas preguntas do pleno que nos deron hoxe, que, por certo, eu pediría ao señor secretario, se é posible, que xa sei que agora que a tramitación telemática podría ser máis fácil, que mandanos as preguntas, polo menos veñen firmadas, déronlas hoxe a mañán, déronlas a mañán xusto antes de empezar o pleno, e firmadas do día de hoxe, ou sea, de hoxe, bueno, firmadas non, sin firmar. Xa sei que andarán co proceso de telemático. Perdón, eu firmei nas onte, Sí que as firmei, Aquí non está firmado, Palabra de honor que sí que as firmei. Eu non digo que non firmar, eu digo que o nos deron a nós está sin firmar, vale? Solo eso. O nos deron a nós está sin firmar. Onte levaron máis a firmar. E vexo que... Non é competencia de secretaría, eso. Como que non? Perdón, o que me levou a firmar foi Manolito, o sea que... Ben, César, foi César, perdón, foi César. Están sin firmar. Home, mire, a cantidade... Mandaron por mail, pero si non está firmado, non? Sí, que o firmei que... A que me deron a min aquí está sin firmar, pero, bueno, eu menos supoño que se está mandada por vostedes, falta por firmar, pero é a correcta. Continúe, por favor. Nos preguntábamos no pleno pasado cantas subvencións da Xunta de Galicia se perderan desde que se iniciou o presente mandato, e dícenos que unha primeira de 1.200 euros e a segunda de 5.445,41. Preguntábamos cal foi o motivo de que se perderan ditas achegas, as dúas por imposibilidade de execución das mesmas, pois en base a esa pregunta digo eu, o que pregunto para o seguinte pleno é as dúas esas subvencións, unha de 1.200 euros e outra de 5.245 que recoñecen vostedes que se perderon da Xunta de Galicia, dicen por imposibilidade de execución que nos dé unha explicación un pouco máis grande que esta de que a que se debeu esa imposibilidade de execución desas subvencións. Dícennos que cantas subvencións se perderon da Diputación no presente mandato e dícennos que ninguna, ben, no caso de que se perdera algunha xa non entra, nin a cantidade que ascendían, pero, mire, ao mellor nos preguntamos isto ao Goberno porque tiñamos uns datos que probablemente sexan erróneos, non? Porque a nós nos habían dito que da Diputación que sí que se había perdido unha subvención razonablemente importante. Entón, bueno, se ustedes dicen eso, dínoslo por escrito, por lo tanto, temos que considerar que é certo, vale? De todas maneiras, revisarémoslo. O que lle pregunto é estas dúas subvencións que se perderon da Xunta de Galicia, por imposibilidade, e que ustedes contestan por imposibilidade de execución das mesmas, a que foi debida esa imposibilidade. Eso con respecto ás preguntas. Se non las poden dar firmadas, se pode ser un pouquiño antes xusto da sesión plenaria. Pedimos yo solo se pode ser o día anterior á noite, nin siquiera eso. Se o día anterior á noite, en vez de a mañán antes do pleno, porque o pleno xa é bastante cedo, se pode ser o día anterior á noite. Ben, unha pregunta que lle quero facer é que eu creo que non quero que curen falso o asunto famoso dos WhatsApps, non quero que curen falso, ni non quero deixar a vostede por mentiroso, pero o que non cabe dúbida é que ou vostede ou Rueda minten, ou vostede ou Rueda minten. Eu sí que non minto, vostede ou Rueda minten. Entón, eu o que quero é que vostede dé unha explicación pública, porque a mí non ten que amadar, porque a mí contame un conto chino que dé unha explicación pública onde vostede estime oportuno, váleme a prensa, váleme aquí no pleno, pero eu creo que mellor no pleno, se vostede quere que dé unha explicación pública de que é o que pasou con eso, porque, a ver, home, hoxe non está aquí Marisa por mala suerte e polo problema que ten para o WhatsApp ese que veu de Alfonso Rueda, e o que veu Toño de Vilatuxe, ou que viron 6 persoas. Temos 6 persoas que, ou sea, 6 persoas que me certifican que eles que o viron, físicamente, vamos. Entón, hai 6, pero hai moito máis. Aseguro que hai moito máis. Hai 6 que o viron, que lle enseñou vostede, pero que están dispostos a acreditar e a certificar que se o viron. Claro, é a palabra deles contra a súa, de acordo, pero é a palabra contra a súa. Entón, eu que lle pido é que ata o día de hoxe, un mes despois do tema do WhatsApp, porque é un tema que parece menor, e que non ten moita importancia, pero ten importancia no fondo. Porque vostede, no fondo, con esa acción, eu creo que o que quería é relegarme a min alá que o meu partido me tiña como esquecido e que nin puñetero caso me facía, cando sabe perfectamente que non é así. Logo, é un tema para mí moi grave que o alcalde de Lalín, sexa quen sexa, utilice ese subterfugio. Porque, mire, Rueda mouse moi ofendido por eso. E pode asegurar, porque, a ver, eu creo que tamén non son parvo, e que a miña experiencia que teño, po bo e po malo, para algunhas cousas é malo, pero para outras é bo, casi sei máis ou menos ver, cando falo con unha persona, non se me minte, porque se é un bo actor non o dou captado,
pero sí que máis ou menos ves a reacción dele. É dicir, desde logo, Rueda non teria esa reacción conmigo se iso fora certo. Iso sí que yo aseguro. Entón, o que non cabe dúbida é que vostede ou Rueda minten, por tanto, faga como queira. Eu ou me dá explicacións contundentes sobre o tema que quero aclarar, porque ademais, mire, eu se é certo o que dixo Rueda, eu pediría a dimisión de Rueda como presidente públicamente, e se é falso pediría a súa. Unha das dúas pídoa, non cabe dúda. Sabe por qué? Porque eu levo sachado moito neste partido e na miña organización como para que me anden con esas historias. Porque non é un tema xa de mal gusto, que tamén, senón que é un tema de ir contra a miña honorabilidade e contra o meu equipo. Porque ali falaban non de min, falaban de min, de Pepe Crespo, e falaban do meu equipo. Por lo tanto, ese é o que me doe. Por lo tanto, paga vostede como queira, eu fago esa pregunta, e se vostede non quere, non ala usted. Se non dá explicacións claras, eu intentarei conseguilo. Eu quero saber que un dos dous minte, sin dúbida, e quero saber quen, porque un é o jefe meu político do partido e outro é o meu alcalde. E calquera dos dous, para mí me parece moi grave. E alguén minte. Así que aclare o se quere, e se non tomaremos as medidas que estimo oportunas, farei o barullo que estimo oportuno. Eu sei que é a súa palabra contra a de Rueda, pero hai forma de demostralo. E vostede sabe como a min que tamén. E non me conta a historia do seu familiar, que tamén a sei. Xa me contou, cando eu fun pedir contas ali, xa me contou tamén. Ben, e por último, fazer unha pregunta que non ten ninguna malicia, que vai dirixida a Paco Vilariño, que non está, pero... sí, está. Vai dirixida a Paco Vilariño, e é que vexo con satisfacción que hai moito coreano hoxe polo hall do Concello, o cal me parece bon, porque andan aí para rodar aí un spot, e esa, inda que a vostedes a nós, pois, gustalles negarnos o sal e a auga, pero, bueno, se Samsung escolleu este Concello para fazer un anuncio a nivel internacional, é unha boa nova para a LIN, sin dúbida, e que vostedes fixeran a xestión tamén é unha boa nova pola parte que lles toca, xa así o mesmo recoñecín en Facebook, poñéndolle unha engádega despois, porque primeiro fixen unha parte crítica, porque, a ver, eu creo que sufrimos o maltrato psicológico, non chegou ao físico, pero psicológico durante anos e anos por esta casa, que eu quería que fose o emblema de la LIN, que sempre salía cando se falaba de la LIN, tiña que salir a estatua de Loriga, non había outra cousa. E un dos obxectivos que nós queríamos con este Concello, o Grupo Popular, inda que gastamos cartos, era que isto fora o emblema. Hoxe conseguiuse por activa ou por pasiva, xa moitas empresas e tal poñen unha foto deste Concello, o cal nos parece moi satisfactorio, e tamén que a nós que non se nos negue o pan e a sal. Pero queria preguntar ao señor Vilariño, dicindo que isto é unha boa nova e que eu non teño nada que reprochar e que quero que se rode o anuncio de Samsung, pero pregunto-llo se Samsung, que é unha empresa con moito capital a todos os niveles, é unha gran multinacional, e máis que están en expansión, veo onte en Madrid o chiringuito que montaron con o novo Samsung ali, o que fixeron ali na Plaza Callao, aquilo é astronómico, realmente quedei acongojado. Oi, deben ter moitísima pasta. Eu que pregunto é se desa moita pasta que teñen, xa que utilizan isto que pagaron todos os larinenses, se van pagar algo, xa sei que o mellor técnicamente é difícil, pero se van pagar algo ou non, se se firmou algún convenio, polo menos que nos poñan nos créditos. Cando se roda unha película nun sitio, poñen ali agradecemento a Concello de Lalín e ao seu alcalde. Non teño ningún inconveniente en que o poñan. Pero me refiro se hai algún tipo de convenio firmado, ou se vai firmar, ou se, nunha palabra, Samsung vai dar algo po conto ou non? Vale. Nada, é que, vamos, isto sigo en prensa, cando anunciamos, se se recollen os xornais dese día, xa o dixen eu, ademais, que se está mirando en intervención se hai xeito de cobralo, porque non hai unha ordenanza, porque nin vostedes nos seus momentos máis de subidón pensaron tal cousa, non? Sí, pensábamos. Non, se non terían unha ordenanza, supoño eu, para poder cobrar. Permíteme unha interrupción. A ver, botaches media hora, eu de verdade, hoxe non levo nada falado. Sí que pensábamos, non? Pero sí que pensábamos, despois se me permiten unha interrupción despois. Unha interrupción non, vou te rematar. Non, pero que para facerlle... Nos ofrecemos, termino, Paco, é simplemente porque ven ao fío desto. Nos fixemos unha oferta no seu momento, e podo dicir a quen, de 3 platós para funcionar la LIN gratis. Eran 4 platós. O Concello de la LIN. Poste moitos méritos co plató, pero a ver, caballero, digo certo, valeu 600 euros. Vale. Ben, mira,
Poñemos 3 platós, ofrecemos 3 platós, e de feito tuvemos algunha oferta, o que pasa é que unha delas non vos la podo contar, porque non sería de recibo. Non, é que non lo pedían para unha cosa que, a ver, eu non quero que o Concello de Lalín este nun apocalipsis zombie, máis ou menos, porque non me gustaría. Bueno, pero sí que ofrecemos, o Concello ofrecemos, Paco, 4 platós desde Lalín, para posibles platós, vamos, perdón. O Concello de Lalín, o sea, que si tiñamos idea, o Pazo de Liñares, que sí que tiñamos idea, e recibimos unha oferta para o Pazo de Liñares e outra para o Concello de Lalín, e logo a Carballeira de Catasós, a Carballeira de Quiroga e a Carballeira da Mesa Redonda, da Mesa Alargada, a que hai no Rodo. Ofrecemos eses 4 sitios, 2 rurales e 2 de construción, para posibles platós. Por lo tanto, nós si tiñamos esa idea, o que pasa é que ofrecémonos, pero non montamos unha ordenanza. Iso é certo. É que non imos facer todo. Xa che digo, non llevamos outra gasolina ao coche tamén. Podemos comprar o coche, pero gasolina non. Vamos a ver, pero que non fixeron nada, ofreceron 4 platós, non houve nada, e a ordenanza tampouco fixeron, entón é 0 máis 0, 0. Entón, claro, quer dicir, tampouco se supón ningún problema en pagar, foi o primeiro que preguntaron, porque para eles xa vedes o tema, non? Entón, estáse mirando eso, e vamos, eu creo que a publicidade, que iso vai revertir xa, obviamente, un pago enorme, pero que en todo caso nos vamos encantados de cobrar e se vemos a forma de poder liquidarlo, non? E se non, pois tamén hai outras propostas que ofertaron de colaboración e que aí estamos, non? Entón, eso é como está a situación. Pero, bueno, xa que mo tal, eu supoño que o gasto todo que van facer, casi todo, no Concello de Lalín, que tamén foi un acordo, a proxección que vai ter, etcétera, etcétera, bueno, pois é importante, non? Moitas gracias. Non dudo de que é importante, pero xa que Perdón, mira, o tema este do Facebook que sacaches, eu creo que debía retirar o agradecemento, porque cando non o puxeches tiñas moitos máis, partillabanche bastante máis o enlace que cando puxeches o agradecemento, que borraron bastantes o que o partillaban, non? Entón, digo, para que teña máis difusión entre os treos. Pois pidoche disculpas. No, digo o contrario, digo que cando me dabas caña, moitos do PP partillaban o rollo, despois agradeciches o tema e moitos eliminaron que o tiñan partillado, non? Porque non vai a ser. Entón, pero bueno, unha actitude do PP, bueno, nada. Típica, non? De algún sí, de outros non, a recarai. Eu, en todo caso, agradezco esas palabras, vaya por diante, non teño ningún problema a Dios agradecer. o que de Deus e a César o que de César. Eu digo algo que pasou e que, vamos, que é aí, non? Si, é unha preguntiña para Nicolás. Despois de coñecer a súa sentido de voto a nosa proposta de intentar recuperar as liñas ou reorganizar horarios, e dado que Tere Varela, entre unha das alternativas, ofrecía o 0,65, eu queríalle preguntar a Nicolás a que usuarios podríamos orientarlle para que utilizasen a falta da liña de Rías Baixas, pois o 0,65. Pois sabes ben que son dependentes, pero ten que ser respondo por escrito. No mes de novembro traía o señor Concello de Deportes a aprobación do pleno o tema dunhos banquillos para o non sei, quen dos dous, a proposta enseñou a vostede, por iso me dirixo a vostede, para o Monanxo Cortizo. Corresponden os banquillos que se fixeron ás características técnicas que aparecen na memoria? Contestarase por escrito. Non, estas están presentadas antes de... Están presentadas? Sí. Ostras, pois vía telemática o martes, creo. Se non estou errado. O martes pasado. Este martes desta semana. Este martes desta semana non... Martes ou mércores, vía telemática. Martes son para este pleno, César, despois das comisións. Sí, a norma xeral é que sí, o sea que cando están presentadas con 24 horas, sí. Pero hai que presentarlas, pero podese contestar por escrito. Sí, o sea, tamén, o sea, sí, tamén. Pero están sin contestar. Justificación, unha motivación. Que esa como é despois das comisións, podemos contestar por escrito. Pero antes do pleno? Non. A ver, é que eu non vin, en serio, que a nós non nos chegou. Bueno, pero se non ten o dato non nos va a preguntar, non nos va a responder. É a primeira vez que escoito a pregunta. Non a vin, e descarguei toda a documentación do pleno, non a teño. Mandáchelas
ao pleno do Concello. Están enviadas vía telemática, entraron por rexistro vía telemática. Claro, pero non mandaron aos órganos colexiados, tenes que meter nos órganos colexiados. Porque eu non as teño, eu descarguei todo. Bueno, da igual, contésteme por escrito. Sí que ponen pleno, sí que ponen pleno. A idea era que viñeran contestadas e facer a acotación da contestación máis preguntas, non? Nada, xa están enviadas. E agora outra máis. Esta semana apareceu a porta de entrada ao campo de fútbol pechada cunha cadea. Quen deu dita orden de pechar esa porta? Bueno, contesto, cheo. Creo que foi Medela, pero queremos que entren e salgan polo mesmo sitio, ter un control das entradas do Manuel Ángel Cortizo. Home, pero entren e saian polo mesmo sitio, pechamos a porta que ten acceso ao paso peóns. Eu? Teño que dar unha volta. A Eu volta... non sei o detalle, sabe? No Manuel Ángel Cortizo, que está o muro derribado, que se entra por todos os lados, que... Pois por eso mismo, porque se entra por todos os lados. Pero é tan difícil, eu traslado a pregunta, é tan difícil no momento que hai actividade deportiva quitar o candado, abrir a porta e a noite volver a pechar? Bueno, pois eso me dá la contesta de ti, porque eu non sei. Non sei. Alguna motivación tuvo ao facer eso? Non sei. Como é a miña pregunta? A min trasladame queixas usuarios da instalación e non podo facer a pregunta. Sí, sí. Pais de rapaces que van ao campo de fútbol. Vale, pois sí. É logo que me trasladou. Pero dígamo. No, dígamo aquí. Que me ten que decir despois. Eu pola miña parte nada máis. Bos días. É unha serie de preguntas sobre o gasto de 13.000 e pico euros no proceso de enquisa sobre usos da bella piscina. Non sei se escoita. A Xunta de Goberno aprobaba nunha das actas de Xunta de Goberno deste mes destinar 13.300 euros para un proceso de enquisa e elección dunha idea para desenvolver na bella piscina. Creen que é necesario o gasto desta cantidade nun proceso de enquisa do que hai moitos xeitos de facelo, por exemplo, a través das ferramentas cas que conta o Concello e de xeito gratuito? A páxina web, perfiles sociais... Queres que te conteste unha a unha ou... No. Todas xuntas, pero no, eu prefiro contestarche unha a unha. No, prefiro contestarche unha a unha. Si creo necesario o gasto, o que creo necesario é facelo moi ben. E facelo moi ben porque esa piscina, por certo, que non hai ningún gasto feito, porque aquí non se pagou un peso polo de agora. Aquí o gasto pagarase cando se execute. É dicir, hai titulares que son equívocos, pero iso chamase proposta de gasto, que se aproba, e cando se faga o servicio, págase. Por tanto, non hai un euro pagado polo de agora. É un proceso que dura 5 meses, un proceso regrado. O que vota tense que... Isto non é enquisa de Facebook, vale? Nin unha enquisa de calquera xeito. É un proceso participativo, como se fan en moitos máis sitios, e ese proceso participativo ten unhas canles e unhas etapas. A primeira etapa é plantexar ben o proceso. A segunda é enseñar aos cidadáns todas as posibilidades, que as conozan, que as debatan, con todas as asociacións que se poida, con todos os grupos políticos, porque van ir falar con vos para recabar a vosa opinión. E eu creo que hai que facelo ben, e vou dicir por que hai que facelo ben. E a min é un proceso que dura 5 meses, pode parecer caro, pero logo cando estea todo feito, podémolo avaliar. Hai que facelo ben porque esa piscina leva 6 anos pechada. 6 anos nas que diferentes gobernos, os que estabades antes, bueno, ti non estabas, pero está aí Crespo, que plantexou un concurso de ideas, plantexou unha biblioteca, houve que plantexou que por a piscina, eu escoitei pista de SEO, ampliación da outra piscina, ludoteca, xa tuvo 6 ou 7 usos. Casi cada lalinense ten un uso para esa piscina. Entonces, o que queremos é que os lalinenses decidan, porque hai moita disparidade, dun xeito regrado. E para facer esa regra, necesitamos, neste Concello, que a día de hoxe estamos baixo mínimos, con baixas moi largas en personal administrativo, e para facer esas reunións con asociacións, para facer panéis, para facer exposicións, para facer cuestións máis técnicas de avaliación económica de cada unha das alternativas, precisase xente especializada. E máis, ti viches onte, que entraches no LinkedIn dunha das persoas que traballou neste Concello e que dache registrada, o currículum desas persoas. Vale, dicir, díxome, no, pois miroume María José Senande
o currículum de tal. E viches que é unha persona que xa traballou previamente neste Concello, inda que vive en Santiago, é dicir, unha persona altamente especializada e un dos socios desa empresa. Por certo, non é amigo meu, unha persona que conozo profesionalmente. Eu creo que están moi capacitados para facer isto. De feito, que están capacitados para facer cousas do pezón de Lalín, como xa fixeron antiguamente, asesoraron moitas veces incluso a Javier Bugallo en cuestións arquitectónicas. Polo tanto, eu creo que é a garantía de que se vai facer ben, de que ningún de nós, sobre todo, que a veces temos a tentación os políticos nestes procesos participativos de influir moito, de que sexa realmente a xente quen o decide. Ese é o fin último objetivo, pero tamén no mesmo proceso, nese mesmo proceso, vai implícito unha cuestión moi importante para min desde o punto de vista democrático, é que os cidadáns teñan verdadeiras canles da participación regradas, porque logo a votación, como digo, vai ser con identificación, non vale votar 4 veces ou tal. Hai moitas experiencias agora mesmo en moitos outros puntos do país, en cidades e en vilas. E é certo que a participación de inicio pode parecer un poquinho cara, pero de aí vai nos quedar unha web. Isto hai que empezar a falar as cousas. Para a moción do PP, o voto telemático non ten urxencia. Señor Cruz, é que vai empezar ahora o seu turno. Vostede pode preguntar Vostede pode preguntar o que quera. Non falamos de voto telemático, falo de voto presencial. Non sei se se deu conta, pero bueno. Bueno, esa é a argumentación. Unha vez se remate o proceso co modelo que decidan os cidadáns, co modelo decidido polos cidadáns, por iso digo que leva implícito moita pedagogía de participación cidadán, vai quedarnos unha web de participación cidadán, vale, para tomar máis decisións, para consultar cos cidadáns dun xeito regrado, e logo haberá que redactar un proxecto que se adapte exactamente ao que decidiron os cidadáns, e posteriormente executarase. Pero a idea, o horizonte é darlle un sentido a eso que compartamos todos, é dicir, que todos os cidadáns saibamos que o uso que ten piscina bella forma parte da decisión de todos. Algúns gustaralle máis, outros menos, porque eu terei a miña opinión e calquera dos que están aquí terán outra. De feito, seguramente a miña opinión non coincida con a de moitos de vós. Pero por eso mismo que eu creo que é ese proceso que queremos levar a cabo. Se ter máis preguntas, contestoche todas estas. Sí, a páxina web, os perfis sociais e as reunións con colectivos non serían suficientes para tomar esa decisión? Porque xa plantexaron outras veces para outras cousas preguntas a través das redes sociais. Por eso moitas desas cousas creo que isto necesita un proceso moito máis regrado, porque non estamos xogando si se pecha unha rúa de viños un fin de semana ou non. Estamos xogando unha infraestructura que eu non sei canto vai costar, pero desde logo quen a deixou ali abandonada non foi este goberno, quen deixou aquelo. Ali sí que podía ser un plató para os zombies, eses que dixo Crespo antes. Ahora mesmo sí sería un bo plató. Entonces, o que quero dicir é que o proceso tratamos de facelo todo ben que se poida e vai salir moi ben. Eu creo que cando estea todo rematado, probablemente ninguén se acordará desto e quedará un bo sistema de participación cidadá. Sí. O que é sorprendente é entrar ali en Sarajevo e como quedou. Eso sí que é sorprendente, unha infraestructura que estivo moi ben en tempos. Eso sí que eu faría... Perdón, eu para eso... Sí. Perdón. Eu para esa infraestructura, sabe que faría? Visitas polos colexios do que non se debe facer cos cartos públicos. Isto, tal como está. É para estar orgulloso. Ten razón, estou equivocado, está moi ben esa infraestructura. Sí, podo seguir preguntando. Gracias. Nós non entendemos que se precise deste despregue económico e de recursos para decidir o futuro da Bella Piscina, porque para decidir algo tan importante como foi a peonalización, nin escoitaron as recomendacións que lle facían desde os colectivos afectados. A la beca. Mira, Sesenande, vouche dicir unha cousa. Nós fixemos varias reunións aquí que tienen este outro tema, pero reunións aquí con todos os comerciantes, sí. O que pasa que a algúns non lles gustaba. A moitos. A maioría. Sí, os datos... 80%. Sí, Sesenande, os datos din outra cousa, non veches o estudio de comercio. Estaba salido outro día. Sei que doe, e que o mellor intereses de cada un que non lles gusta moito, xa o sei, pero adáptense á circunstancia cambiante.
Non é así, pero bueno. Non sabín os datos de que non era así. Eu tamén os vin. Sí. E decía que moi mal, non? A penalización. Xa se verá. Xa se veu, non é xa se verá. Non, xa se verá. A decisión que sairá desta enquisa ou deste proceso vai a ser vinculante ou vai a ocorrer como pasou ca enquisa sobre o cine ou arranxo do Manuel Rivero e ao final fixeron o contrario do que decideu a xente. Gracias por atribuirnos méritos anticipados, porque aínda non puidemos executar ninguna das dúas cousas. Quen te dixo a ti o que se vai executar ou que non se vai executar. Desde logo no DUSI, o DUSI plantesouse moito antes que a consulta. Desde logo no DUSI xa sempre estivo plantexado do Manuel Rivero, pero non polo centro do Manuel Rivero, senón a zona. E se lees o DUSI, a Lipón, recuperación do barrio do Manuel Rivero, con vivendas sociais e con aquela zona. O do cine, a diferencia é saber se vimos facer un albergue ou cine. Pois mira, a verdade é que a nós, se te digo en serio, gustaríanos facer as dúas cousas. E creo que imos facelas, porque este goberno vai ter máis tempo máis alá destes 2 anos de facer todas esas cousas. Vostede tildou de... Falo agora dos fondos DUSI. Vostede tildou de despilfarro a contratación de PricewaterhouseCoopers como asesora para conseguir estes fondos. Se aquelo lle chamou despilfarro, como lle chama esta contratación? Ben, pois, mire, neste mesmo pleno, se vostede le as actas, ou se non o señor Crespo pode comentar, dicen que me arrepentí desas palabras de que fora un erro. Porque eu non teño problemas en dicir os erros que cometo. E si o dicen aquí. Lémbralo ou non, Crespo, que dicen. Sí. No mesmo pleno. No mesmo pleno, dicen as palabras. Despois. Pero tamén, se non fora igual quen levara o DUSI ao que era orientado, non a cousas que non estaban orientadas, nunca se tivera conseguido. Sí. Entonces, que son conseguidores ou son unha empresa que axuda a xestionar? A ver, explícame eso, explícame. Sí, entonces... Que pacto tiñas ti con Price? Explícame. A ver, isto non é... Isto son robos e preguntas. Bueno, falámoslo outro día. Falen entre vostedes se queren. Perdone, quedaron... Aí está Coruña fora... Non, claro que non presentaron, quedaron por detrás de la LIN, con 20 puntos de diferencia de la LIN por detrás. Dúas preguntas máis e xa remato. Bueno, xa comentou antes, pero cal foi o motivo de elixir a esta empresa e non a outra? O currículum desa empresa, coñecido. Pero baraxaron outras empresas? Non, foron directamente a esa. Non, foron directamente a esa. Bueno, sí que barexei unha. Sí que barexei unha que se chama Paisaje Transversal, que é de Madrid, que é das máis importantes que hai, pero cando pedín precio, aseguroche, fai un exercicio, pide precio a Paisaje Transversal para eso, a ver que che din. Porque eu quedei asustado, foi o máis barato que atopei, realmente. Vale, unha E última... bueno, é porque había xente de la LIN, porque non dicilo. Unha última pregunta. Si ten algunha relación persoal a empresa ou os seus membros con dirixentes da parte socialista do goberno, que é a que impulsa este proxecto? Pois mire, desconozo totalmente, porque eu non lle miro o árbol genealógico a ningún deles. Non sei se, desde logo... Que? Pois mira, eu o que sei é que irmão, fillo, pai, pois non sei, irmão, fillo, pai, non sei, sobrinho non o sei, a verdade é que sobrinhos non miro se son terceira parentesco ou tal, non. De feito, bueno, pois, desde logo, se a pregunta é se algún é parente meu por algún, non. Desde logo que non. Desde logo, da parte socialista do goberno, xa che digo que non. Xa che digo que desde logo o que si che podo dicir, se a pregunta é se algún deles é militante socialista,
evidentemente desconozo, pero o que é de Lalín non é militante socialista, eso que podo dicir. Preguntábamos cando se iba a entregar ao noso grupo o informe técnico relativo aos ramais do Prado de Zobra. E a resposta do señor alcalde é curiosa. Curiosa? Non sei se é curiosa. Poñolle ese adxetivo porque di o señor alcalde presidente don Rafael Cuña Pariz indicou que o técnico competente xa estaba elaborando dito informe. Despois de un mes que preguntamos, ainda seguirá elaborando o informe. Pero, pero para saber se tiña os ramales no anterior. No, pero se tiña os ramales cando contrataron a primeira parte da depuradora. Iso foi o que preguntamos. En eso tiña que ser o informe. Iso vese no proxecto xa se ve. Para a súa tranquilidade, o que se está traballando na depuradora de Zobra, incluso vai, como sabe, a dotación económica e que van a ter, non sufra, que van a ter en Zobra saneamento feito por este goberno, igual que van a ter en Ateán, e esperemos que en Cadrón tamén. Non sufra por eso, que van a ter que é importante ao final, non, Antonio? Vale. Mira, outra pregunta. Preguntamos tamén en ese pleno cando se iban a entregar a relación de pistas de Zahorra. E pon, as pistas de Zahorra non se poden facer ata que chega a maquinaria da Mancomunidade. Pero nós deixamos aí un equipo de maquinaria. Falta o pisón. Non temos o pisón. Non teñen pisón? Non. Antes había. Pois, non sei, a me dá o que me traslada é que non temos o pisón neste momento, o operario para o pisón. Venderon o pisón, entón? Foi o que me dixeches, eu non sei. É incompatible. Bueno. Ui, perdón, que lle quitei... Bueno, alguna pregunta máis, Grupo Popular? Perdón, estou preguntando, alguna pregunta máis, Grupo Popular? Señor Cruz? É curioso que nas respostas do outro día dinme nunha resposta en canto sexa posible si se vai cumprir, que é futuro, e noutra din non podemos avaliar futuribles. É de risa. Bueno, as preguntas son, xa que hai tanto populismo ecolóxico, desde o noso grupo de traballo queremos saber esta picadora que costou 50.000 euros, onde está agardada, a picadora, onde está agardada, a que aprobábamos aquí, se existe un sitio correcto para traballar, porque eu quero visitar os traballos desta picadora, se existe un lugar para almacenar o serrín, quero saber cal é o consumo diario desta picadora. Houve noutra pregunta que despois sacarei ou no Facebook, que me fai moita gracia cando pregunto por o precio de algo, as respostas son absurdas. E tamén quero saber se hai un operario destinado a traballar coa picadora. Por escrito. Sí, claro, millor, que así rimo normais. Quero preguntar se o Concello fixo traballos para acondicionar as rutas dos roteiros, e quero preguntar por que se lle manda a limpar a uns venciños e a outros axúdases. Quero preguntarlle ao señor alcalde de Lalín se ten denuncia e citacións xudiciais ou xuicios pendentes agora, próximamente. Seguindo co tema do populismo ecolóxico, que tanto gusta este goberno, quero saber por que se podan árbores con folla totalmente aberta na rúa Otero Pedrallo, onte mismo, onte día 27 de abril do 17. Por que e se consideran que é boa época para podar? Claro. Por escrito. Lle podo contestar.
por escrito, pero quero decir que o de a poda, que teño que recoñecer que foi un gran disgusto para esta concelleira, foi que os veciños pediron que lle daban as ramas nos cristales, e claro, que toca os cristales e tal, sí que hai que cortar esas ramiñas, pero se pasaron. Entonces, tuveron a gran bronca, pero quero decir que eso non se pode facer, nin se pode volver a facer. Non se pode volver a repetir, creo que lle quedou claro. E despois o resto... No, vamos a ver, a veces... Mira, son os mismos... Crespo, dirixe o pleno, non tes a palabra. Vouche decir, mira, son os mismos traballadores que había. E a min, claro, me consta, me molesta moito porque son moi traballadores, bueno, pois... Sí, pero os responsables son os que lle pagan a esos Claro, traballadores. por Que eso viñeron mesmo. aquí, colleron un xardís cunha baixa casi temeraria e ao final están sendo a peor empresa que pasou por Lalín, a peor. E vos non lle metestes sin ninguna sanción. Por certo, eu outra que había, que era Eulen, espetáramoslle bastantes sancións. Porque a día doxe, un ano e pico despois de non cumplir prácticamente con nada, un ano e pico non, home, fai un ano en junio. Fai un ano. Bueno, en é porque junio. non lle meteste ninguna sanción se non cumple con nada. Porque esa xente que ven con baixas temerarias para coller as obras, despois que pague tamén ca súa neglixencia. Porque, claro, é moi fácil vir barato. E por non facer nada, ainda No, aparte el persuicio que nos causa para el siguiente contrato, porque sabes que a lei de contratos. Eu que che pido é que sanciones como se sancionaron sempre cando non cumplen. E non lle metiche ninguna sanción, dixeche que sí e non lle metiche ninguna. Ni siquiera empezache ningún expediente. E iso non ten nada que ver cos traballadores, porque os traballadores subróganse a seguinte que veña. Son moi boa xente. Eso suscribo. Vale. A pregunta do secretario, eu podo preguntar en preguntas ao secretario que me contesta o secretario? Ao secretario non aprobamos a comparecencia dos secretarios. Claro. Entón, se non podo preguntar para que me dirixíades na miña intervención de antes. Juan, podelle preguntar ao secretario o que estimes oportuno, que consultes oportuno fora do pleno. Pregunto yo fora do pleno, pero antes dirixiste máis preguntas, isto tamén é roboso, non me deixades intervir no pleno, que era perfecto. Logo de aquí para diante, cando lle quera preguntar a un... Podelle pedir ao secretario unha pregunta, unha consulta que teña que ver coa normal dese momento do pleno, si de quen é a palabra, e unha consulta técnica. Ahora non lle podes facer preguntas ao secretario de outro tipo. Eu creo que sí. As preguntas non son aos secretarios, son aos membros do goberno. Eu non podo preguntarlle, non podo facer que fale ningún funcionario aquí, logo que sentido ten algunha cousa? Non podo preguntarlle a intervención, nin podo preguntarlle si ela está aquí, que deixe no máximo órgano do goberno dito o que eu quero que diga, o que eu quixera que dixa. Para eso teñe que preguntar aos políticos ou solicitar conseguir 1/3 máis 1 dos votos do pleno e solicitar informes. Vale, pero é a norma, non é que eu este decidindo aquí nada. Por logo non me dirixades, non, fora do pleno podes falar o que queiras con el. Si el quere. Algo máis? Rematas a sesión, moitas gracias.